como os decía, estamos aquí en Ribadumia, cuarta prueba puntual, campeonato Xunta de Galicia de Rix o Ecuador do campeonato aquí en Ribadumia. Que vamos a vivir a emoción do automovilismo deportivo, a caravana de vehículos para dar a salida protocolaria. As autoridades xa preparadas. Estamos aquí dando ya benvida. Subimos ao podio se son tan amables. Le damos ya benvida ás autoridades. Neste caso, Miguel Castro, concelleiro de Urbanismo. Bos días, Miguel. Bos días, benvidos. Moitas gracias por estar aquí esta semana con toda esta familia no mundo do motor. Desexar de moita sorte a todos os participantes. Pois vamos a dar ya saída. Sofía Núñez, cancellera de Deportes, bos días. Hola, bos días. Pois nada, un orgullo outra vez, un ano máis contar aquí con Desguaces Tino Raz, que un orgullo. A verdade é que sí, pois tomen as súas posicións e vamos a pedirlle xa o primeiro dos vehículos participantes. Dorsal número 1, Leiro Desguaces, Víctor Fernández Araujo. A bordo de Kikar. Lo tenemos ya preparado y dispuesto. Víctor, no sé si podemos abrir brevemente a parrilla para preguntarte, bueno, cuarta prueba puntuable, ¿cómo afrontamos esta cuarta edición de Rally Mix? Bueno, a que contentos, é unha prueba que falta mérito entre escudería e familia Tino Racing, que sempre están en unión, e vamos a intentar disfrutar todo este fin de semana de carreiras. Muita sorte a disfrutalo. Vamos a darle xa saída. Arranca o Rally Mix Concello de Ribadumia e damos a saída en 5, 4, 3, 2, 1. Dorsal número 1, Víctor Fernández Araujo con Quinca. Aí o temos na salida protocolaria coas bandeiras das autoridades. Benvido a Ribadumia. Bueno, treito novo, como vemos esta edición? Hola a todos. Ben, a verdad que é un rally que aparentemente vai ser moi bonito. Creo que vai ser moi divertido, largo para correr, sin máis. Pode disfrutar, non lastimarse, que é o máis importante. Bueno, a ver si non nos falla esa cobertura e sobre todo si non fallades vos para dar un bonito espectáculo. Sorte, que vaya todo ben. Gracias, Ismael. Imos co dorsal número 2 que parte xa cara o treito cronometrado. 3, 2, 1, adiante. Ismael Neira con monoplaza da marca Quincar, dorsal número 2. Deste cuarto Rally Mix Concello de Ribadumia a través de a canle de Barracuda Racing 360, donde se está emitindo tanto a ceremonia de saída como o treito cronometrado. Dorsal número 3 a escena, a Adrián Andrés Hurtado. Adrián, bos días, benvido a Ribadumia. Pregúntoche polo treito que motivou este ano, que che parece, como afrontamos esta edición? Buenos días ante todo y nada, un tramo diferente, rápido, con estrategias y la verdad que pues es muy diferente y bonito. Bonito y rápido, para disfrutar. Y rápido. Bueno, pues esperemos que vaya todo bien, que ojalá les venga rápido, que disfrutemos todos. Gracias a vos. Bueno, pues ahí lo tenemos, Adrián Andrés, que toma saída de 3, 2, 1, bandeirazo de saída para o dorsal número 3, monoplaza da marca Yacar, neste caso con un monoplaza Car Cross FIA SXC, un monoplaza 2 modernos co dorsal número 3. Vamos xa
co seguinte participante, dorsal número 4, escudería Portas Motor, Damián Mateo, a bordo de King Campeón. Que cara máis xoven metés, como estás? Bos días. Buenos días, ben, preparados. Preparados, como ves o treito? Bastante rápido, moi bonito, esperar non cometer errores e chegar ao final, que é importante. Eso é importante. Comentábame algún dos pilotos que vai con monoplaza como a ti a importancia da tracción neste tramo. Sí, hai varias zonas con bastante coste e aí pois, é importante traccionar para salir rápido, non perder tempo. Bueno, vemos que tes todo perfectamente estudiado, co cal esperamos que teñas moita sorte, que vaya todo moi ben, que disfrutemos todos e que cheguemos ao final para poder celebrarlo. Gracias. Pois imos aló, Damián Mateo. Se me cae o móvil. Damián Mateo, preparado para sair co dorsal número 4, escudería Portas Motor, que toma salida en 3, 2, 1, adiante, sorte para o dorsal número 4. Siguiente piloto a escena, número 5, monoplaza da marca Yacar, como decía, Fernando López Costa. Bos días, Fernando. Bueno, estamos aquí no Rally Mix Marco Ecuador da tempada. Como nos vamos a tomar esta cuarta proba do campeonato? Bueno, de menos a máis como as outras, intentando non perder tanto na primeira, porque nas demais parece que me tomaba con demasiada calma. Entonces vamos a intentar apurar un pouquinho máis na primeira, así como sin errores, a ver que pasa. Que hai que facer para non quedar atrás na primeira, para sair cos folgos que saen os demais e poder plantar cara desde o inicio? Bueno, como digo, outro con dous collóns, non? Pero bueno, para eso que se poida, intentando non cometer errores principales, sobre todo mantendo velocidades rápidas, que é complicado. Sabemos que tes todo estudiado tamén, con cal esperemos que deis un bo espectáculo, que sodes os principales protagonistas e que saia todo como queredes. Moita sorte, que vaya todo ben. Pois aí temos dorsal número 5, preparado para tomar a saída en 3, 2, 1, adiante, Fernando López Costa con Yacar. Buenos días a todos. Xa temos aquí o seguinte dos contendientes, dorsal número 6, escudería Estradense, Miguel Iglesias Gallego. Vamos a abrir aquí a parrilla para poder falar con él. Miguel, bos días. Buenos días. Bueno, encontrámonos no Ecuador da tempada do campeonato Rally Mix, Ribadumia estreando novo trazado. Como vemos? Que sensacións temos? Bueno, yo creo que va a patinar mucho, está muy seco y hay mucha piedra y nada, creo que va a ser un poco supervivencia, evitar pinchazos. E cal vai a ser o objetivo do vosso equipo? Donde tedes posto a mira? Acabar y evitar pinchazos. Bueno, pois o que resiste vence tamén, co cal moita sorte, que vaya todo moi ben e que se dé a cousa o mellor posible. Sorte. Muchas gracias. Imos a loco dorsal número 6, que toma saída en 3, 2, 1, adiante, Miguel Iglesias Gallego. A bordo de no día de hoxe, dúas no día de mañán, temos a dorsal número 7 tamén, da escudería Estradense, Martín Fernández. Martín, bo día. Bueno, nos encantados de que esteades aquí. E vos, que nivel de preparación tedes para esta proba? Como de preparado vides a este Ecuador do campeonato aquí en Ribadumia? Bueno, veño a experimentar outro ano máis. Xa hai un ano que estou correndo. Estreneime aquí o ano pasado, a verdad que lle teño moitas ganas. Como foi o ano pasado? Foi o que esperabas? Ao final cumpliches o objetivo? O ano pasado espectacular, foi a primeira carreira, o primeiro contacto nas carreiras, estrenando este coche, e bueno, agora teño un pouco máis de maña, estou cómodo, este ano si que veño a disfrutar a tope.
Pois é un honor para nós, é un orgullo que haya sido a túa primeira carreira, que sempre vas a recordar dentro desta historia de carreiras, e que teñas moita sorte, que o disfrutes e que o disfrutemos nós véndote tamén. Sorte. Moitas gracias. Bueno, pois imos aló, dorsal número 7, debutado o ano pasado aquí, este ano vai intentar facer o mellor posible. 3, 2, 1, adiante, dorsal número 7, Martín Fernández Carrera, con vehículo Life do equipo suministrador aquí en Galicia, Ares Racing. Temos xa dorsal número 8, Desguacestino Racing, David Maquieira. Non nos sona de nada isto. David, como estás? Bos días. Moi ben, aquí xa un día de carreiras, a disfrutar o tramo e pouco máis. Acabar as 5 pasadas, que é moi importante, listo. Hai moitos nervios ou non? Bueno, o normal creo que é mundo, pero bueno, vamos a pasalo ben e nada máis. Roubamos máis tempo, que collas toda a concentración posible, sobre todo que disfrutemos todos con vos, vale? Vale, moitas gracias. Sorte para David Maquieira, participando coa escuadra organizadora de Desguacestino Racing. Toma saída en 3, 2, 1, adiante, dorsal número 8, vehículo da marca Quincar, cara ao treito cronometrado, máis participantes. Imos con número 9, RVS Motorsport, Sergio Vázquez, tamén con monoplaza Quincar. Sergio, bos días. Bos días. Bueno, como afrontamos esta do Rally Mix? Como afrontamos este primeiro treito? Ir de este ano aínda, que empecé un pouco tarde, bueno, vamos ir de menos a máis, pero o tramo está moi chulo. Bueno, pois a ser a primeira do ano hai que ir sempre, pero vamos a intentar facer o mellor posible. Sorte e que vaya todo moi ben. Gracias. Bueno, pois para lá que vai a primeira do ano, dorsal número 9, que toma a saída en 3, 2, 1. Arrancamos o monoplaza Quincar e tomamos xa, reseteando primeiro o vehículo e arrancamos xa. Sorte para ti, dorsal número 9, Sergio Vázquez. Xa temos o seguinte participante, moito liño, porque un dos grandes favoritos a victoria final, un dos grandes deste deporte, que sí, favorito, vaya, Javi Ramilo. Javi, bos días, como estás? Hola, bos días. Bueno, supoño que outro reto máis, partir en Ribadumia, sempre coas aspiracións do teu equipo, estar o máis arriba posible. Sí, a verdad que salimos como a todas as carreiras a intentar ganar. Bueno, vai ser difícil, estamos vendo nas últimas carreiras que Sergio e Darío que andan bastante, aquí incluso se pode sumar algún xente máis como Piña, que é da casa, ou outra xente nova que non lo van poñer difícil, pero bueno, vamos a intentar apretar todo o que poidamos xa desde a primeira pasada. Moita sorte, que vaya todo moi ben, Javi. Gracias. Pois aí o temos, o líder do campeonato galego de Rally Mix, que toma salida 3, 2, 1, adiante, Javier Ramilo Queijo, Javi Cobas, un dos grandes favoritos a victoria final, seguramente este na loita por esa victoria. Vamos a ver que sucede. Dorsal número 11 xa, Antonio Viloria. O leonés, como estás? Bos días. Hola, buenos días. Bueno, otro año más en Ribadumia. Supongo que aquí también es una carrera especial para ti. La verdad que sí, aquí siempre nos tratan igual que si estuviésemos en casa. Estamos encantados de estar un año de nuevo aquí. Bueno, ¿cómo planteamos esto? Porque vemos que año tras año estás ascendiendo posiciones, estás subiendo el ritmo, subiendo el nivel e incluso haciendo podios, que bueno, pues es un reto seguramente para ti. Estoy súper satisfecho con la evolución que hemos tenido. Nosotros el pilotaje como... A ver qué tal será. Es una carrera de existencia, esto no va a ser la que con llegar del ya es victoria. Mucha suerte, que vaya todo muy bien, Antonio.
Imos para Antonio Vilorio Merallo, que toma saída en 3, 2, 1. Adiante, dorsal número 11. Outro dos loitadores por ese podium final que parte xa cara ao treito, cara a esa primeira pasada. E falando de loitadores pola victoria final, dos que chega con un ritmo increíble esta temporada, con ese cambio de monoplaza, Sergio Fernández. Sergio, bons días, como estás? Hola. Bueno, calor é o normal neste tempo, supoño que tamén moitas ganas de facer unha boa carreira como ves facendo durante toda esta tempada, seguir adaptándote, seguir mellorando con este novo monoplaza, sobre todo plantar loita pola victoria, que é ao que estamos acostumbrados a verte este ano. Sí, a ver se nos acompaña un pouco a suerte, que non me gusta ni nombrala. Ritmo en cabeza hasta ahora tuvemos, peleamos todas as carreiras, pero, bueno, infortunios, cable de acelerador na anterior, chegando a meta, non nos deixaron realizar o traballo que viñamos facendo, pero esperemos que cambie e nada, intentarémolo. O sello está aí, a impronta queda, co cal falta que se alinee todo para que vaya o mellor posible. Desexamos moita sorte, queremos disfrutar con todos vos e estamos seguros de que vamos a facelo. Moita sorte, Sergio, que vaya todo moi ben. Gracias, e alegro de verte por aquí. Moitas gracias, amigo. Sorte para Sergio Fernández, outro dos grandes protagonistas do Rally Mix a nivel autonómico. 3, 2, 1, adiante Sergio Fernández Figueiras, co dorsal número 12. Xa cara a saída do primeiro treito cronometrado, dorsal 14. Vemos falando autoridades dos principales loitadores pola victoria e polo podio final. Outro deles é o fillo do patrón, Darío. Supoño que con moitas ganas, con este Carcross último grito, como se suele decir, e con todas as ganas posibles para poder facer un bo papel aquí. Sí, llevamos ya varios años sin poder estrenar un coche y bueno, gracias a Dios este año tocó, lo estrenamos hace una carrera en el autocross y bueno, listos para poder atacar aquí en este mismo. Bueno, supongo que aquí el trazado también es muy de tus características, es un trazado para ir deprisa y para disfrutar. Sí, tiene ahí varias zonas que son las que hay que atacar sin piedad ninguna y al tenerlas claras, eso es la hostia. Pois a xente está esperando para disfrutar con vos, co cal moita sorte, que vaya todo o mellor posible. Gracias. Gracias, Darío Calviño, dorsal número 14, que abandona xa o podium. 3, 2, 1, saída para outro dos principais protagonistas do certame mixto autonómico do Campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix 2025, Darío Calviño con Yaka Racing. Seguimos con grandes protagonistas, grandes históricos, ademais, pilotos do Rally Mix, campeóns das primeiras edicións. Abel Jurado, el asturiano, bons días, Abel, ¿cómo estás? Buenos días, aquí de nuevo otra vez, a ver qué tal será el día y a disfrutar. Bueno, nos hemos quitado un poco las guerras del año pasado y nos hemos vestido otra vez el traje de luces para poder seguir mostrando la calidad y la velocidad, el ritmo que atesoras y que has atesorado. Romano ha sido campeón gallego de la especialidad durante las últimas temporadas. Sí, a ver, ahora bueno, ya está un poco solucionado todo el tema y yo no tenía ganas de correr aquí. Este campeonato la verdad que me encanta, hay mucha competencia y al final pues bueno, eso es lo que te hace venir también un poco. ¿Te gusta el tramo? ¿Ha habido variación notable, sustancial? ¿Te gusta? Está muy bonito, tiene alguna trampa que tal, pero bueno, está muy bonito, el recorrido es espectacular y esperemos que aguanta porque la verdad que menuda inscripción que tienen aquí, es pasada. Bueno, pues tú eres uno de los principales protagonistas de esa inscripción, deseamos mucha suerte para ti y para todo tu equipo, que salga todo lo mejor posible y que disfrutemos todos. Vale, muchas gracias a vosotros. Abel Jurado, asturiano, que arranca en 3, 2, 1, adiante, dorsal número 15, campeón galego de Rally Mix, los dos primeiros anos de creación deste certame autonómico que está sendo todo un éxito, como decíamos, máis de 50 monoplazas, unha cousa
de locos, máis vehículos. Temos aquí a Nicanor Rodríguez. Nica, como estás? Ben, ben, que estamos ben. Hai ganas ou non? Hai ganas, hai. Canto de ganas hai para poder pelexar e dar un bo espetáculo? Ao final do día xa veremos como estamos. Bueno, pois vamos pouco a pouco, pero sobre todo a disfrutalo. Do novo, está todo o mundo esperando para poder ver o paso. Gracias por todo. Sorte, que vaya todo moi ben. Nicanor Rodríguez dorsal, número 16, que toma saída en 3, 2, 1, adiante. Dorsal número 16, a bordo de monoplaza da marca Yacar. Seguinte vehículo tamén a bordo de monoplaza Yacar, Alberto Gómez. Alberto, bons días, como estás? Buenos días, pues muy bien. Bueno, como afrontamos esta primeira pasada deste novo treito? Sobre todo, que aspiracións temos para esta cuarta proba puntuable do Campeonato Galego de Rally Mix? Nada, esta primera de momento, si las referencias que hemos cogido son buenas, y bueno, nada, a ver, yo nada más lo que pido es hacer las 5 pasadas sin problema, y con eso me voy contento para casa. Bueno, esperemos que sea así, que se puedan facer todo sin ningún problema, que as dificultades sexan dadas pola competición e non por outras cuestións, e que sean todas superables para poder verte chegar ao final. Muy bien, muchas gracias, aquí nos vemos. Suerte, amigo, que vaya todo ben. Saída para Alberto Gómez, dorsal número 17, 3, 2, 1, adiante. Máis vehículos, neste caso Francisco Javier Pardo, dorsal número 18, Desguaces Tino Racing. A ver si podemos abrir a trampilla. ¿Cómo estás? Hola, ben. Bueno, ¿qué nivel de presión hay para esta proba de casa? Nada, presión ninguna porque non son de casa. Bueno, da vosa casa. Vale. O que pasa é que nunca corrín en carcross e bueno, teño que ir con moito cuidado. De feito, pedín 2 minutos co que me sigue para non darlle problemas. Bueno, ese é un límite mental que nos pomos moitas veces. Ao final, cando nos poñemos o casco, atamos o cinturón, non estamos mirando para atrás. A ver que pasa. Bueno, sorte, que vaya todo moi ben e sobre todo que podas cumplir o objetivo de completar as 5 pasadas e disfrutar este Rally Mix. Gracias, sorte ao pai de Javi Pardo, el CEO da casa, porque compite coa escudería Desguaces Tino Racing, pero é o pai do líder do Supercampeonato de España de Rally. Sorte, 3, 2, 1, adiante para Francisco Javier Pardo, pai, como decía, do líder de Javi Pardo, do líder do Supercampeonato de España de rallies de asfalto, e outro que chega que pertence á familia Desguaces Tino Racing. Vamos a ver que nivel de calma ou de tranquilidade trae Alejandro Fariña. Como estás, Alex? Bos días. Ben, tranquilo. Sabemos que non podemos poñernos nerviosos porque é unha carreira que vai ser difícil e hai que afrontala con calma porque é un tramo moi largo, a pesar de que eu teño a ventaxa de que o conozo ben, pero os pilotos aquí, o nivel de pilotaje en Rally Mix é alto, teñen moito ritmo, e bueno, intentar ou non intentar, sin tolear, pero que conten comigo. Vexote moi concentrado, iso gústame porque a concentración fai dar o 100% de cada un. Supoño que terás a vista posta nalgún lugar, nalgún sitio, donde, aparte de rematar o Rally Mix da casa e contar coa sorte que ten que ter un para pelexar polo máis alto, donde podemos esperar esa loita, onde te podemos ver? Cal é o objetivo, Alex? O meu objetivo é estar no podio, non sei se vou dar chegado a él, pero vou intentar. Pois así me gusta. Valentes, son os de Ribadumia, sorte, amigo, que vaya todo moi ben, e sobre todo estaremos aquí impuxando para que esas décimas que che poidan axudar a chegar a cumplir o objetivo. Moita sorte e gracias por todo o que faz, o que fai a escudería, o que fai a Agronuma tamén, patrocinador desta proba, o dito, que vaya todo moi ben. Vale, pues gracias a vos. Vamos para lá, cos da casa, aí o temos, saúdos, e a foto tamén, Sofía Núñez, Alejandro Fariña, 3, 2, 1, sorte, amigo. Como decíamos, familia directa tamén. E aquí desexando sorte, disfrutando desta
E dicimos con máis protagonistas. Temos que poñernos serios e firmes, porque se falamos de institucións ao volante, un deses nomes que leva escrito esa denominación é o de Cristóbal Serantes. Cristóbal, bons días, como estás? Que tal? Todo moi ben. Bueno, estamos aquí felices e contentos celebrando esta cuarta edición, disfrutando co este inicio de proba. Supoño que ti tamén tes esas sensacións por dentro. Sí, a verdad, este ano estamos pouco preparados porque fixamos poucas probas, é a segunda que facemos este ano, coche reciente acabado de estrenar aquí na casa, pero bueno, vamos a disfrutar. Bueno, como ves o treito? Que che parece esta modificación e que sensacións che deixa para afrontar estas 5 mangas? Bueno, bastante do ano pasado, porque é sentido inverso, as velocidades van a cambiar, pero bueno, é un treito moi bonito. Bueno, pues esperemos que o disfrutes, que vayan cumplíndose os objetivos que cada piloto te desmarcado e sobre todo disfrutarnos con vos tamén, que para iso vimos e para iso estamos aquí esta fin de semana. Moita sorte, Cristóbal, que vaya todo moi ben. Vale, moitas gracias. Imos alá, dorsal número 20, Cristóbal Serantes, toda unha institución de automobilismo deportivo que toma saída en 3, 2, 1, adiante! Dorsal número 20, arranca xa cara ao a primeira manga, a primeira desos 5 treitos kilometrados que vamos a vivir no día de hoxe. Dorsal número 21, Manuel Rey Valladares, outros dos grandes protagonistas, escudería estradense. Vamos a falar con el tamén, Manuel. Bos días, como estás? Benvido a Ribadumia. Bos días, ben. Bueno, que che parece esta modificación de trazado, esta novidade que ten plantexada a escudería dos Guaces Dino Racing para esta edición? Ben, o tramo é moi bonito, ten unhas zonas delicadas, pero é moi bonito, é rápido e está moi ben. Cal é o objetivo? Onde nos marcamos a meta de poñernos aquí no Ecuador do campeonato? Nada, é o objetivo ningún, non me estou xogando nada, pasarlo o mellor posible, vou correr o máximo que poida, pero ningún, o objetivo non ten ningún marcado. Pois así como se afrontan as carreiras, porque o que veña todo vai a ser bo, cando non esperas nada, pois o que veña todo vai a ser bo. Que vaya todo moi ben e que se cumpla todo o que desexas para poder ver ao final da carreira e disfrutar con esas conversas de como foi a fin de semana. Sorte. Gracias. Que vaya todo moi ben, dorsal número 21. Abandona xa este podium de saída cara ao primeiro treito cronometrado. 3, 2, 1, saída para Miguel González, Manuel Rey Valladares. Témolo aquí co dorsal número 22. Xa disposto a subir o podium tamén. Como estamos? Bo día. Hola, buenos días. Bueno, estamos na saída do treito, queda todo o fin de semana por diante. Como nos plantexamos arrancar a esta primeira pasada? Bueno, pois o plantexamento é fácil, é intentar acabar as 5 mangas, 3, 2 e 2 de mañán, e nada, facer o mellor posible, a ver se nos respeta a mecánica e temos un pouco de suerte e podemos facer un papel un pouco bo. Bueno, esperemos que sexa así, sobre todo que respete a mecánica e que se puedan exhibir as aptitudes volantistas para poder disfrutar con todos vos. Que vaya todo moi ben, que haya moita sorte este fin de semana. Vale, moitas gracias. Imos alá, dorsal número 22 que toma xa a saída desde este podium. 3, 2, 1, adiante. Saída xa cara a primeira das 5 mangas cronometradas no día de hoxe, sábado, 2 no día de mañán. E imos ao seguinte participante, David Manteiga, dorsal número 23. Vamos a saudalo tamén nesta ceremonia. David, como estás? Bo día. Hola, buenas. Ben, aquí. Bueno, plantexámonos aquí na saída do Rally Mix, primeira das 5 mangas. Como de contacto ou xa saímos a bo resultado? Toma de contacto. Así, suave, pouco a pouco. Está difícil a cousa, entón hai que aguantar, eu penso. Que diferencias unha rápida con un tan rápido? Que se ten que haber para empezar xa con ritmo bo? Ir bastante desperto. Pero, bueno, o problema son 13 kilómetros, para memorizalos todos, pois é difícil. Pero, bueno, hai que fazer o que se poida. Ese
dificultade que tedes os dos monoplazas que tedes ir de memoria, ese é o mérito que ten da sorte, que vaya todo moi ben e sobre todo que vos vexamos ao final da prova para poder disfrutalo. Vale, eso é importante, gracias. Gracias, David. Dorsal número 23 que arranca en 3, 2, 1, adiante, sorte para David Manteiga, que arranca xa para o treito cronometrado para disputar a primeira manga das 3 previstas para o día de hoxe. Imos xa con o número 24, Saúl Blanco. Vamos a falar con él, Saúl Boria. ¿Cómo estás? Bien, todo muy bien. Bueno, muchos pilotos del Bierzo. Toño Viloria está marcando así un poco un camino al que estáis siguiendo muchos para venir aquí a Galicia y disfrutar de esta especialidad. Sí, la verdad que él es el primero que vino aquí allí del Bierzo y bueno, solo hay que verlo. Nosotros intentamos copiarlo un poco, pero está complicado, ¿eh? Bueno, ¿cómo ves las carreras aquí en Galicia? ¿Cómo ves este Rally Mix de Ribadumia que este año ha tenido un cambio en el trazado muy positivo para la mayoría de pilotos? ¿Cómo lo veis desde vuestro lado? Pues la verdad que aquí nos gusta mucho venir, pero al final son, aunque nos cuesta porque recordarlos es complicado, pero al final son muchos kilómetros y venimos a correr y la verdad que tiene rápido, lento, la verdad que el trazado, esperemos que aguante, no se rompa mucho y está increíble. Pues seguramente tendremos herramientas suficientes para que si se rompe poder estabilizar la situación y que podáis tener una carrera bonita, divertida, que lo disfrutéis, que se cumplan los objetivos y que nos veamos al final de carrera para poder disfrutar y comentar todas las anécdotas. Mucha suerte. Muchas gracias a vosotros. Que vaya todo moi ben. Saúl Blanco, vido tamén dende a comunidade veciña, dende Castilla e León. Toma saída en 3, 2, 1, adiante. Dorsal número 24. Que parte xa cara o treito cronometrado. E temos xa o seguinte, dos participantes arriba do podium. Dorsal número 25, Fran Cebei. Fran, bos días, como estás? Buenos días. Bueno, aquí estamos, outro ano máis. Bueno, estou vendo durante xa o final da temporada ao longo desta que o ritmo vai mellorando, que a adaptación vai sendo cada vez mellor e que tes estado na parte alta da clasificación en varias probas, co cal vemos que se están facendo as cousas ben, por o bon camino. Sí, a verdad que melloramos bastante. O ano pasado, por exemplo, estábamos aquí no podio, foi un problema que penalicei. Este ano non estamos seguindo este campeonato, estamos facendo montaña. Acabamos o coche, non subimos nada nel, pero bueno, está claro que eu vou intentar a ver que pasa. Bueno, Fran, seguro que cando intentas e disfrutas as cousas, normalmente se hai sorte sempre solen sair ben, co cal, que hai moita sorte, que vaya todo moi ben e que podamos disfrutar da vosa participación e comentala despois ao final de carreira que desexamos a todos, vale? Vale, moitas gracias. Bueno, pois sorte, que vaya todo moi ben. Fran Cebei, dorsal número 25, que arranca xa en 3, 2, 1, sorte para o piloto de Rally Actividad Competición a bordo de Dakar. Seguinte participante, outro dos principais protagonistas tamén do automobilismo galego, Iván Picaño. Iván, bos días, benvido a Ribadumia. Bueno, unha batalla máis que botar aquí. Sí, é bonito vir aquí, sobre todo pola familia Tino, que, bueno, eu sei o que é organizar e darlle as gracias por organizar un ano máis o Rally Mir de Ribadumia e a todas as institucións que o apoian, porque a verdad, isto é difícil e nós, sin el, non é posible estar aquí correndo. Entonces, dar gracias. Nada, vamos a participar e é un tramo complicado, vai ser unha resistencia e o objetivo é acabar todas as mangas. Bueno, pues resumiches todo o que che iba a preguntar, co cal o que me quede desexarche moita sorte, agradecerche as palabras que tes hacia as e as institucións e principales patrocinadores tamén que fan un esforzo importante para que esteades aquí e disfrutade da prova, que se cumplan os objetivos e estar aquí ao final da carreira e poder comentalo. Sorte, moita sorte. Gracias a ti, Fran, e nada, vémonos na meta. Esperemos que sí, moita sorte para Iván Picaño, dorsal número 26, que parte en 3, 2, 1, adiante, sorte para o piloto da escudería estradense con monoplaza marca Dakar, Iván Picaño, máis
pilotos tamén de apellido Picaño. Adri, neste caso, como estás? Bo día. Que tal? Bos días, Fran, como estamos? Bueno, nos encantados de estar en Ribadumia, de disfrutar da cuarta edición de MIS. Todo isto, todo este esforzo, como decían, para que veñades vos a competir. Como estades? De preparados, de ilusionados? Nada, estamos preparados para salir a correr, sobre todo que a xente del Guazos Tino merecese que esteamos aquí nesta carreira, porque fan un traballo excepcional e como personas son de 10. Bueno, pois sobran as palabras. Non vou añadir eu nada máis, que queda todo perfecto. Moita sorte, que disfrutemos do trazado, que nos vexamos aquí a final de carreira e que disfrutemos todos, nós e vos. Nada, gracias a todos, que todos teñamos sorte. Sorte para todos, moitas gracias. Aí vai Adri Picaño, dorsal número 27 a tomar saída. 3, 2, 1, moita sorte para o equipo dos irmáns Picaño. Adri neste caso co dorsal número 27, competindo a esas cores escudería estradense. O escudería veciña de Ribadumia, escudería Portas Motor, Javier Rego, co dorsal número 28. Vamos a falar con él, Javier. Bos días, como estás? Bos días, que tal? Bueno, nos encantados. Como ustedes vos de cara a esta primeira pasada, este primeiro treino? Bueno, empezamos este ano a correr, vamos a intentar facer o mellor posible, ir mellorando todo o que podamos pasada a pasada, e sobre todo tamén de cada rally mix ir collendo un poquinho máis de ritmo e tal. Isto está difícil porque hai moito nivel, pero bueno, intentar, sobre todo disfrutar, que é o máis importante. Como te estás adaptando neste ano? Como está sendo este ano de carreiras? Como te estás adaptando? Bueno, ben, para ser o primeiro ano vamos collendo o ritmo pouquinho a pouco e sobre todo non pasarse porque hai moito nivel, xa che digo. Bueno, pois a recoller toda a experiencia posible e a mostrar toda a velocidade que tedes dentro. Sorte, que vaya todo ben. Vale, moitas gracias, igualmente. Vamos a la dorsal número 28 que toma saída en 3, 2, 1, adiante, sorte, Javier Rego Fraga con monoplaza da marca Quincar. Aí temos dorsal número 29, Miguel Ángel Jiménez a bordo de ella, caro seguinte contendiente. Miguel Ángel, bos días, ¿cómo estás? Buenos días, muy bien. Bueno, afrontamos esta primera manga, ¿cómo? ¿Con qué ánimo? ¿Con qué objetivo? Mucho ánimo, mucha energía y bueno, empezar sobre todo de menos a más, no tener ningún incidente, ni pinchar, ni tener ningún accidente y vamos a ver cómo será el día. Está bonito el tramo para correr. Está muy bonito, sí. Pues vamos a ver qué tal va, ya escuchamos de fondo el sonido, con lo cual suerte, que vaya todo muy bien y que se dé lo mejor posible para cumplir el objetivo deseado. Muchas gracias. Vamos a la codorsal número 29, Miguel Ángel Jiménez, que toma saída en 3, 2, 1, adiante. Parte xa, cara o treito cronometrado. Imos co dorsal número 30, Eloy Rodríguez. Eloy, ¿cómo estás? Buen día. Bien, aquí. Bueno, afrontamos esta primeira pasada. Vamos a ver qué tal comeza o día. ¿Cómo planteamos este Rally Mix? Nada, lo importante es acabar, aguantar el coche y a ver si estás sin romper ninguna manga, a ver. E intentar quedar con las mejores posiciones y a ver qué pasa. Bueno, pues vamos a ver qué pasa, que haya moita sorte, que vaya todo moi ben, que se dé como querades, como desexades, e sobre todo, que nos fagades disfrutar, que para eso estamos, vos e nos. Sorte, amigo. Muchas gracias. Imos a la Eloy Rodríguez, dorsal número 30, con esos patiños arriba. 3, 2, 1, adiante, sorte para o dorsal número 30, competindo con escudería Pontevedra 1984 Team. Seguinte, piloto Cristian Pérez, dorsal número 31. Cristian, ¿cómo estás? Bo día. Hola, ben. Aquí estamos disfrutando un pouco do Rally Mix este, que é interesante, a ver, ímoslo pasar ben, e máis. Interesante por qué? Que che gusta? O trazado, a xente, Ribadumia, contanos. Todo en particular. A xente, o trazado é bonito e todo, aunque é algo complicado, pero bueno, é o que hai. Bueno, complicado para todos, vamos a ver que dificultades engadidas veñen, sobre todo ilusión e moitas ganas de facelo ben. Sí, é importante acabar enteiro. Bueno, pois iso que desexamos todos, que ninguén se manque, sobre todo que disfrutemos dun bonito espectáculo. Que vai todo moi ben, moita sorte, e vamos a seguir moi cerca todas as vosas actuacións. Vale, moitas gracias. Sorte para o dorsal número 31, e saída en 3, 2,
Adiante, Cristian Pérez Marcos, a bordo de monoplaza da marca Yacar, que parte xa cara ao primeiro dos 5 treitos cronometrados, 3 para o día de hoxe, 2 para o día de mañán, que porán o punto final a esta cuarta edición, ca entrega de premios na Carballeira, donde se pechará, se dará o bandeirazo de chegada a esta cuarta edición. Imos co dorsal número 32, neste caso Antonio Lago, de Portas Motor. Antonio, bo día. Que tal? Bueno, nos encantados, e vos, que sensacións, que nerviosismo, como estamos por dentro para afrontar este Rally Mix? Ya sabes que sempre se ven, pero bueno, é importante disfrutar, non romper nada, que para estar arriba é imposible, nada máis, pasalo, o importante é pasalo ben. Bueno, estar arriba e que se poida. Pero bueno, é complicado, moito nivel. Bueno, iso marca un pouco o automobilismo deportivo de Galicia, e donde se causan as boas sensacións e donde hai moito nivel. Sempre se fa un bo traballo, pois ao final acompaña a sorte, todo alimenta máis. E aparte o traballo da escudería, que é impresionante, entonces, iso que vale ao final. Pois a verdade é que estamos moi agradecidos polas túas palabras, desexamos que teñas moita sorte e que vaya todo moi ben, que o disfrutes tamén. Moitas grazas. Sorte e saída xa para o dorsal número 32, co monoplaza, coa escudería Portas Motor. 3, 2, 1, sorte para Antonio Lago, o monoplaza da marca Quincar, como decía, Pontevedra 1984, team de escudería. Imos xa co dorsal número 33, José Manuel Rodríguez, de Portas Motor, monoplaza Yacar. José Manuel, bons días, como estás? Bos días, bueno, bastante ben. E vamos disfrutar, pasar o día, que non haxa golpes, e facer o mellor posible. Todo o mundo está moi cauto co tema de traer todo enteiro, de non dar golpes. Ao final, cantas veces pensas iso durante a fin de semana? Moitas veces, porque o tramo tamén está máis cambiado, está de outra maneira, e, bueno, sabes como é. Hai que correr, hai que disfrutar, seguro que van a ir as cousas ben e que vai a vir todo para casa inteira, vamos a poder disfrutarlo. Sorte, amigo, que vaya todo moi ben a disfrutar esta fin de semana. Vale, gracias. E xalá, sorte para el, saída dorsal número 33, saída en 3, 2, 1, sorte para este monoplaza, como decía, de Portas Motor, dorsal número 33, José Manuel Rodríguez, máis vehículos xa. Daniel Castro, dorsal número 24, competindo con Leiro Desguaces. Bos días, Daniel, como estás? Buenos días, ben. Bueno, como afrontamos esta primeira manga? Que sensacións nos deixa para este inicio de fin de semana? Espero que salga ben, xa que volvemos co meu propio coche, que despois dunha rotura no ano pasado, a ver como vai este ano. Bueno, esperemos que haya máis sorte, supoño que habrá confianza tamén para poder facelo ben. Espero que sí, e sobre todo este novo trazado, non sei se che gusta máis ou menos, ou notalo moi cambiado. Gustábame máis o ano pasado, pero hai que probar todo. Hai que probarlo, seguro que cando probes gustache máis. Pode ser. Sorte, amigo, que vaya todo ben. Gracias. Imos alá co dorsal número 34. Sorte tamén e saída en 3, 2, 1. Adiante, Dani Castro. Dorsal número 34. 34 monoplazas xa, 34 monoplazas, os que quedan hasta 50. E inda os que quedan. Chega dorsal número 35, Ismael Campo, de Galicia Motorsport. Ismael, bo día. Buenos días, ¿qué tal? Bueno, nos preparados para ver qué nos vais a ofrecer vos. Pues nada, salir a probar un pouco todo, como sempre, e quitar os nervios de encima. A ver como se prepara o día. Bueno, o tempo acompaña, co cal vais a ver un bonito espectáculo e vais a disfrutar todos, ou iso polo menos é a previsión. Sí, en principio o tramo, estando o día como está para correr. Ahora, bueno, dependendo de como se note ese tope, coas condicións, vamos a ver que sale de aquí. Vamos a ver se facemos algo bo. Bueno, pues seguro que sí, que haya confianza, que vaya todo moi ben, que disfrutedes. Vémonos, Ismael, que vaya todo ben, que haya moita sorte. Graciñas. Imos alá. Dorsal número 35, saída en 3, 2, 1. Adiante, sorte para
Ismael Campo Alonso. E subida a podio xa para o seguinte monoplaza. Roberto Mouriño, número 36, competindo con Leiro Desguaces a bordo do monoplaza Quincar. Como está, Roberto? Bueno, ben, algo nervioso, pero con ganas. Gracias. Saúdo do concelleiro Miguel Castro, algo nervioso, estamos todos igual. Supoño que con incertidumbre de saber como este treito novo e como é. Sí, é algo, a primeira vez que corro aquí é bueno, a ver que tal se dá. Bueno, seguramente que vai ir todo ben a primeira vez que corras. En canto vayas collendo o xeito treito, xa verás como vas a disfrutar e vas a botalo de menos. Que hai moita sorte, que vaya todo moi ben. Moitas gracias. Sorte para Roberto Mouriño, dorsal número 36, saída en 3, 2, 1, adiante. Dorsal número 36, parte caro treito, cronometrado. Roberto Mouriño con monoplaza da marca Quincar, e o seguinte en chegar arriba é outro dos da casa, outro dos que nos gusta louvar, porque tamén é colaborador ferviente coa escudería, coa proba, con Ribadumia, que todo o que teña que ver co automobilismo deportivo. Beni Piñeiro, bons días, Beni. Bons días. Bueno, supoño que é unha proba especial para ti tamén. Obviamente que é, claro que sí. Bueno, como afrontamos? Que sensacións temos? Gustache o treito? Contanos que sintes agora mesmo a minutos de sair a primeira manga. Bueno, pois vexo un pouco complicado, pero bueno, intentaremos correr o máximo posible e acabar. Bueno, seguro que sí, estreándote nos monoplazas, ti que eres un habitual de levar xente á dereita, supoño que as sensacións son distintas tamén. Totalmente distintas, pero bueno, sempre está ben probar cousas novas. Pois alégrome, que vaya todo moi ben, que haya moita sorte, que se cumplan todos os objetivos. Sorte, ben. Gracias. Outro dos fervientes colaboradores desta escudería para a celebración deste cuarta edición do Rally Mix, Beni Puceiro, dorsal 37, 3, 2, 1. Sorte, amigo, que vaya todo moi ben. Esperamos que se cumplan os objetivos de todos e os da casa, os pilotos da casa. Non podía ser de outra maneira, pois tamén desexamos a mellor actuación para eles. Mais pilotos, Nicolás Paz, dorsal número 38, aquí temos, bons días. Nicolás, como estás? Buenos días, ben. Bueno, nos estamos deseosos de ver que situacións vos causa o treito novo, como afrontades esta novidade deste ano da escudería. Bueno, hai que mirar como é, non? O ano pasado debutamos aquí, hai moitos errores, este ano o tramo é diferente, intentar cometer menos errores e disfrutar e punto. Bueno, pues esperemos que este ano as cousas se den o mellor posible, que haya moita sorte, que disfrutemos todos e vervos ao final. Sorte, amigo. Gracias. Que vaya todo moi ben. Vamos a saída xa dorsal número 38 en 3, 2, 1. Moita sorte, Nicolás Paz Barcia, con monoplaza marca Quincar, competindo con Leiro Desguaces, que arranca xa cara a primeira pasada. Seguinte piloto, dorsal número 39, Esteban González, Quincar como monoplaza. Esteban, bo día. Bo día. Bueno, pregunto yo a todos, as sensacións de cara a esta primeira manga, incertidumbre, pois é notable, non, con este cambio de trazado. Sí, creo que o trazado é un poquinho máis costa abaixo, pero bueno, vamos a intentar, facer algo, a ver que podemos facer. Donde poñemos o objetivo? Hai algo claro, aparte de rematar, ou...? Eu con que veña dereito e non haga rotura, xa me conformo. Bueno, pues esperemos que se cumpla todos os presaxios que tes e, sobre todo, que vexamos unha boa actuación pola tua parte. Moita sorte. Vale, graciñas. Sorte e saída xa para o dorsal número 39, 3, 2, 1. Adiante, Esteban González Rodríguez. Monoplaza marca Quincar, toma xa a salida. O bandeirazo das autoridades do consistorio ribadumiense. Dorsal número 40, xa temos aquí a Mario Rodríguez. Mario, bons días. Buenos días. Bueno, vamos a iniciar o fin de semana. Como están as sensacións? Bueno, algo nervioso, el primer año que corro, al final intentar acabar y pasar lo mejor posible. Bueno, seguramente
coas pasadas o treito vai se poñer complicado. Vai a ser unha carreira de resistencia seguramente. Seguramente, sí. Al final el que acabe va a estar ahí arriba porque va a haber muchos errores, muchos fallos. A ver. Bueno, pues esperemos que se cumplan os vosos objetivos e que disfrutemos con vos. Sorte, amigo. Muchas gracias. Vamos alá. Saída para o dorsal número 40. 3, 2, 1. Sorte, Mario Rodríguez Mandín. Imos xa co seguinte participante. Outro, non sei se decir promesa, porque promesa xa vai vello para promesa, pero un espectáculo increíble este home, Toñito López Lence, nas carreiras, nos rallies, nos rallymis, en PTC como monitor deportivo de cursos de competición. Alégranos tanto verte na saída. Como estás? Pois moi ben, a verdad, con ganas de probar a disciplina esta. Bueno, é unha cousa totalmente distinta que estás acostumbrado, sempre levar co piloto, sempre escutar aí ben, e agora hai que ir coa concentración máxima para... Sí, a verdade é que é moi diferente ao que fixen eu sempre. Posiblemente me costa ao principio, pero bueno, vamos a dar unha oportunidade, e se me gusta, pois habrá que ir a máis, entonces. Bueno, Toñito, nos alegranos moito verte aquí, porque sabemos que eres un tío moi combativo, sabemos que vas a ser rápido nas carreiras que fagas, co cal desexamos moita sorte, que vaya todo moi ben, que ben o merece, e que disfrutemos co espectáculo que sempre nos das. Veña, pois vamos a intentar, gracias. Imos alá, Toñito López Lence, dorsal 41, toma saída 3, 2, 1, moita sorte para o piloto coruñés, para o piloto de Xito Motor, que leva o dorsal 41 e que parte xa cara a primeira pasada, o primeiro treito deste fin de semana. Darío Couso, como estás? Bo día, Darío. Moi ben, aquí disfrutando o fin de semana, disfrutando as carreiras, dos amigos, e bueno, intentando pasar o mellor posible. Pode ser un maravilloso ter un bo fin de semana, ter bo tempo, ter carreiras, ter amigos aquí. Que máis queremos? Nada, acabar enteiros e nada máis. É o objetivo principal, acabar enteiros. Bueno, pois seguramente que se poda cumplir, vas a facer o máximo para poder facelo. O que queremos nós é que disfrutedes aquí en Ribadumia con esta cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia, e nós con vos, que disfrutemos todos e pasar unha gran fin de semana. Moi ben, moitísimas gracias a vos tamén. Sorte, amigo, que vaya todo ben. Saída xa para o dorsal número 42, Darío Couso. 3, 2, 1, adiante, sorte. Máis pilotos no podium de saída. Juan González Costas, como estás, Juan? Dorsal 43, bo día. Que tal? Bos días, aquí estamos. Bueno, non nos cansamos de ver monoplazas. Temos 50 monoplazas na inscripción desta cuarta edición. Increíble. Bonito, bonito, casi así este tipo de monturas que non se miran todos os días pola carretera, penso que po público é bonito tamén para disfrutar. É increíble o espectáculo que nos dades. Vos que objetivo vos marcades para esta proba? Nada, vimos a disfrutar coa familia, cos amigos, a pasalo ben. O noso é a montaña, non é isto do Rally Mix, así que nada, a pasalo o fin de semana, a disfrutar con esta xente toda e ir enteiros para casa. Escúitame, iso é o mellor das carreiras, cando vamos a disfrutar, non? Tal cual, así está. E as cenas e as comidas son máis importantes. Bueno, pois amigo, que aquí de comer e de cenar non vamos a falar porque, bueno, números son de todas as viandas. Pero, bueno, no tema das carreiras que haya moita sorte, que vaya todo moi ben e que disfrutemos todos con vos, vale? Muchas gracias. Sorte, saída xa para este dorsal número 43. 3, 2, 1, adiante. Es sorte para Juan González Costas da escudería Maki Sport, que participa tamén nesta cuarta edición. Máis vehículo dorsal número 44, Juan Manuel Fontenla. A ver se podemos abrir aquí a trampilla para falar con él. Como estás, bo día? Buenos días, estamos ben. Bueno, supoño que con ganas de afrontar esta pasada. Que sensacións temos agora? Nada, intentar terminar pouco máis. Bueno, pero treito, fálanos do treito, que é o que máis che gusta, que parte a que máis che emociona? As zonas rápidas, quizás. Bueno, pues esperemos que vaya todo ben, ánimo, sorte e a disfrutar esta fin de semana. Gracias.
Toma saída xa, dorsal número 44, concentrado para arrancar do podio a saída do treito. 3, 2, 1, moita sorte. Juan Manuel Fontenla. Monoplaza, dorsal número 45, Javi Senín, de Rally Actividad. Vamos a abrir a trampiña un momento para poder falar. Javi, bons días, como estás? Ben, moi ben. Bueno, estamos falando de estes cambios de recorrido nesta cuarta edición de Ribadumia. A ti que che parece? Bueno, ahora vendo entrenando, a min por lo menos gústame algo máis que o ano pasado, pero bueno, ahora a ver, correndo como pasa. O fin de semana parece que vai a acompañar climatolóxicamente, co cal non vai haber ningún problema para poder rendir ao máximo. No, creo que non, a mellor un pouco exceso de calor, pero bueno, hai que é para todos, é o que nos toca. E ademais estamos no branco, cal é a época do calor. Sí, non queda outra, a verdad, toca non sufrilo e aguantar e dar o mellor de sí. Bueno, amigo, que vaya todo moi ben, moita sorte, que te vexamos ao final do fin de semana disfrutando. Vale, moitas gracias. Sorte para Javi Senín, dorsal 45, toma saída 3, 2, 1, adiante, sorte. Como decía, para Javier Senín Bello, escudería Rally Actividad. Con monoplaza da marca Yacar, o seguinte tamén con Yacar, dorsal 46, Jonathan Gómez. A ver si podemos abrir a trampillo un momentiño para falar con él, Jonathan. Buenos días, ¿cómo estás? Buenos días, bien. Otro piloto del Bierzo, lo decía antes, Viloria marca la línea y los vecinos, la comunidad vecina de Galicia, también trae sus pilotos aquí a disfrutar. Sí, son carreras muy bonitas. Bueno, ¿cómo afrontamos esta prueba? No sé si participaste alguna vez aquí. La primera vez que corro en Carcross. La primera vez que corres en Carcross, bueno, ¿qué sensaciones tienes por dentro? ¿Has probado algo? ¿Has visto cómo funciona? Vamos a ir de poco más. Bueno, pues vamos a disfrutar y sobre todo a ir cogiendo buenas sensaciones. Que vaya todo muy bien, mucha suerte y que se cumpla el objetivo de llegar al final. Venga, muchas gracias. Suerte para o dorsal, el número 46. Toma saída xa en 3, 2, 1. Adiante, moita sorte. Jonathan González Lana, vido da comunidade veciña de Castilla e León. Máis pilotos, dorsal número 47, Mateo García. Coa escudería automobilística Ferrole con Yacar. ¿Cómo estás, Mateo? Buen día. Buenos días. Aquí andamos. Bueno, nivel de preocupación, de tensión, de nervios, temos a afrontar a primeiro trecho cronometrado. Bueno, no estoy muy preocupado, un poco tensionado porque es el primer Rally Mix, pero bueno, a disfrutar, que estamos aquí para eso. Bueno, que ese primeiro Rally Mix, que sensacións che deixa? Que corpo che deixa para empezar a pelexar aquí nesta especialidade? Pues yo creo que va a ser una disciplina muy divertida, un poco similar a los rallies, más que a las subidas, y bueno, pasarlo bien. Pues esperemos que pases ben, que se cumpla o objetivo de acabar, que haya moita sorte, que vaya todo como queredes. Gracias. Imos alá para dorsal 47, se van rematando estes monoplazas, pasaremos despois o carrozados. 3, 2, 1, moita sorte, saída xa para Mateo García, co dorsal 47, monoplaza pertencente a Darío Calviño, con nome inscrito, monoplaza marca Yacar, como decía Mateo García. Imos xa con máis participantes, dorsal 48, escudería Portas Motor, Alejandro Goldar. Alejandro, bo día. Hola. Bueno, como estás? Moitos nervios. Bueno, estate tranquilo, que isto sempre pasa cando empezan as carreiras. O treito gusta ou non? Bueno, non está mal. Moita pedra, pero para poder pinchar, pero bueno, do resto, ben. Hai que andar a esquivala. Sí. Bueno, amigo, que vaya ben esta primeira toma de contacto e que disfrutemos todos con vos, vale? Moita sorte. Gracias. Imos alá para dorsal 48, que toma saída xa en 3, 2, 1, sorte para Alejandro Goldar Castro de Portas Motor. E xa máis protagonistas. Despois o dorsal 49 temos aquí a Ricardo Reboredo, tamén con monoplaza marca Quincara. A ver se podemos abrir aquí para poder falar. Ricardo, recibo o saúdo de
o concelleiro de Miguel Castro. Como está Ricardo Boría? Ben, vamos a debutar, a ver. Bueno, o debut sempre trae nervios aparecer. Estamos tranquilos, estamos tranquilos. Bueno, na casa supoño que iso dá confianza tamén. Sí, a ver, vamos a ir a primeira a probar, a ver como vamos, e depois miramos. Bueno, pois esperemos que a primeira se dé ben e que colles confianza para poder disfrutar durante toda a fin de semana dun Rally Mix do que lle tes moito cariño tamén. Moi ben, moitas gracias a todos. Sorte, amigo, que vaya todo ben. Dorsal número 49. Toma saída en 3, 2, 1. Adiante. Sorte para Richie Reboredo con Quincar. Máis vehículos, máis monoplazas. Dorsal número 50. Témolo aquí xa. Jaime Zaragoza, a ver si podemos abrir a ventaniña. Jaime, bo día, como estás? Ben, é a mi primeira carreira e vou a disfrutar moito. Bueno, a primeira carreira, supoño que tamén nervios, tensión, hai de todo. Sí, hai moito dentro do corpo, despois de tanto tempo. Pois que vaya todo ben e que disfrutes da carreira, que non vexamos o final para comentarlo todo. Moitas gracias, compañeiro. Sorte, que vaya todo moi ben. Dorsal número 50, escena xa. 3, 2, 1, saída para Jaime Zaragoza, debutando na especialidade co dorsal número 50. Máis pilotos. A escena, temos o dorsal 51. Neste caso, Francisco José Pérez. A ver se abrimos a portería un poquinho. Podemos abrir, non? Ai. Bueno, decía Francisco José Pérez, que estaba mirando aquí a lista e colábame a Raquel. Raquel, moi importante tamén, a primeira dona en monoplazas, a muller. Como estás? Ben, nerviosa. É a segunda, pero a primeira, bueno, foi dura. Os inicios sempre son complicados, pero ao final, cando te vas adaptando, despois vai collendo o xeito e vai empezando a sair as cousas como un quere. Esperemos que sí. Como ves este trazado? Como afrontamos estes 13 kilómetros que son tamén complicados de memorizar? Complicados de memorizar, sí, pero máis complicados de ir sobre eles. Bueno, verdade que é un trazado moi exigente, bastante rápido, pero sobre todo que os pilotos vos fai disfrutar. Seguramente despois desta primeira toma de contacto terás outra sensación no corpo que che pida xa poñer toda a carne no asador. Sí, vou máis cómoda no coche despois de correr por primeira vez, pero bueno, sí que é un trazado moi complicado. Bueno, Raquel, moita sorte, seguro que vas a facer fantásticamente ben. Esperemos que remates a carreira e vernos aquí ao final do fin de semana para poder comentar todos os aspectos e poder disfrutar con eles. Moita sorte. Gracias. Pois aquí temos, como non, as donas tamén pelexando en igualdade de condición neste deporte. Tiros, dorsal 51, Raquel Rodríguez, moita sorte. 3, 2, 1, adiante. Toma saída xa. Raquel Rodríguez con monoplaza. Dorsal 51, escudería Portastor con Quincar. E temos xa os vehículos protagonistas do Dakar e os vehículos side by side. Dorsal 52, Francisco José Pérez, escudería Cuntis Vila Termal co seu copiloto Elías González. Sí. Vamos. Todo bien, disfrutar. Pinta el trazado y habrá que disfrutarlo. ¿Qué tal esta categoría? ¿Qué tal estos vehículos? ¿Qué tal estas sensacións de un vehículo sin marchas, pero con moita marcha? Sí, a ver, tiene muchas inercias, es súper divertido. Y en cuanto a la categoría, molaría que hubiera muchos más, pero bueno, si en algún momento pilla el tirón. Bueno, pues esperemos que sí, pouco a pouco foi caendo a primeira semilla, xa vamos vendo cada vez máis. Moita sorte, amigos, que vaya todo moi ben e que disfrutedes esta fin de semana. Muchas gracias. Imos a lo, toma saída xa. 3, 2, 1. Moita sorte para o Cano Maverick, dorsal número 52 de Francisco José Pérez, Elías González. Mais side by side, neste caso dorsal 53, Jaime Fernández e Gonzalo Cardalda. Jaime, a ver se puedes abrir aquí un poquinho, porque, bueno, é outro dos da casa, temos que falar con él. Bueno, estamos acostumbrados, Jaime, a vervos no R5, agora a vervos co
co Side by Side, como é esta experiencia, como vai todo? Bueno, una experiencia muy divertida. Venimos aquí a pasarlo bien en el tramo de la escudería, ¿no? Y venimos a disfrutar con todos. El proceso del R5 pues está en un proceso de restauración y a la hora de participar aquí estamos, aunque sea con otra montura. Dende logo que sí. Sodes pasión dos rallies, sodes o que fai forte os rallies, os equipos como vos que sempre donde teñen que estar, aí ao pé do cañón. Moita sorte, equipo de casa, que o disfrutemos todos. Saúdo de Miguel Castro, conselleiro do Concello de Ribadumia, e os desexamos de verdade moita sorte, que disfrutedes. Sorte, Jaime. Muchas gracias y suerte para todos. Imos alá, dorsal número 53, saída 3, 2, 1, adiante, Jaime Pérez e Gonzalo Cardal, dos equipos da casa. E máis Side by Sides, o seguinte, a ver se podemos ir a portiña, por favor, dorsal número... Ui, que casi me das. Dorsal número 54, ¿cómo estás, Alberto? Bien. Bueno, ¿cómo afrontamos con este vehículo tan peculiar, este treito en Ribadumia, esta primeira pasada das 5? A correr o primeiro Ribadumia, e esperemos que poidamos continuar moitas probas máis. Como son as sensacións deste vehículo tan peculiar? Pois é un vehículo bastante apropiado para este terreno. Bueno, co cal xuntase todo para que se dé todo ben. Bueno, vamos. Pois moita sorte, que vaya todo moi ben, Alberto, que disfrutedes. Gracias. Imos alá, saída xa dorsal número 54. Mentres escuitamos de fondo os sonidos dos monoplazas, 3, 2, 1, sorte e adiante. Con isto rematamos tanto os monoplazas como Side by Sides e chegan os carrozados. Chega o actual campeón galego de Rally Mix, o equipo da casa, o equipo organizador, a familia de Desguaces Tino Racing, representada aquí nos patróns da casa, Celestino e Jorge. Bueno, supoño que con todo o ajetreo, con toda a organización, con todo o tempo que se leva preparando para Ribadumia, sexa unha carreira especial todos os fins de semana. Non sei se estaremos o suficientemente concentrados para plantexar a batalla ao principio. Tino, bo día. Hola, bo día. Esperemos que todo salga ben. Bueno, a concentración é primordial, pero é verdad que despois de toda esta semana traballando a tope, os nervios son un pouquiño máis, pero bueno, vamos a intentar facelo ben, salir o máximo seguros que poidamos e a correr ben. Estamos encantados de estar na casa, de estar en Ribadumia, de ter bo tempo, de ter as autoridades e de ter as institucións apoiando, de ter os patrocinadores privados e sobre todo de ter a gran familia de Desguaces Tino Racing detrás para que isto este de pé e no máis alto. Sorte, amigos, que vaya todo moi ben, estamos moi pendientes de vos durante toda a fin de semana. Moitas gracias. Imos aló, reciben o saúdo de Miguel Castro e de Sofía Núñez. Saída 3, 2, 1, adiante. Dorsal número 55, Celestino e Jorge Iglesias, un dos candidatos a victoria na clase B e outro dos candidatos a victoria. Outro dos grandes animadores, dos grandes protagonistas. Recordo este equipo, Manuel Osorio e Alberto Reis, máis de un ano liderando a proba absoluta, incluso por diante dos monoplazas. Como me gustan estas caras de felicidade dentro do coche. Como estáis, Manuel, Alberto, bo día? Buenos días a todos. Moi contento aquí en Ribadumia porque estou bastante contento, intentar pelear aí con disfrutar. O día é estupendo e a afición é casi na casa, non? Entonces, contento a ver o que pasa e a disfrutar.
Bueno, pues nos vamos a disfrutar con todos vos, que estamos seguros que sodes garante de espectáculo. Sorte, amigos, a pelexar por todo, como a sempre, e nos mordéndonos as uñas para vervos. Moita sorte, que vaya todo moi ben. Veña, gracias a todos por todo este evento. Gracias, sorte, que vaya ben. Saída para outro dos principales protagonistas do Rally Mix. 3, 2, 1, sorte para Manuel Osorio. Alberto dos Reis, do número 50 da Fabia Rally 2. E falando de Escobra, Fabia Rally 2, outro dos principales protagonistas do campeonato galego de rallies de asfalto, bicampeón de Galicia de rallies, protagonista nos últimos anos, pelexando pola victoria todos os anos, e debutando na superficie arenosa, Alberto Meira Belino Martínez. Que alegría, benvidos, que maravilla poder tervos aquí en Ribadumia. Moitas gracias, é un orgullo poder estar aquí, e, bueno, lioume ti no último rally, e, bueno, tiñamos o aquí de terra no equipo, decidiron montalo e vir botar unha man e a pasar un bo fin de semana aquí con toda esta boa xente. Que sensacións che deixou o primeiro test? Que sensacións, ti que eres un piloto que estás acostumbrado ao asfalto, que sensacións che deixou o baile do coche na terra? Pásase moi ben, é máis divertido incluso que o asfalto, que pasa que, bueno, faltarame ritmo e intentar todo fin de semana adaptarme a esta superficie e sobre todo pasalo ben, que o que vimos, a disfrutar un bo fin de semana e nada máis. Esta cuarta edición ten unha modificación sustancial do treito, como que che parece? Como che gustache? Contanos algún secretiño que pode haber por aí. Sí, o treito é moi bonito, pena que teña tantas arquetas, se non habría curvas que se podrían pasar moi de lado, e ten esas pequenas cousas que hai que ter cuidado, e do resto un trazado precioso. Bueno, pois moita sorte, que vaya todo moi ben esta experiencia, gracias. Gracias a vos. Imos alá, 3, 2, 1, sorte para o equipo vigués Alberto Martínez, que debutan nesta superficie dorsal 57. Imos alá xa con máis protagonistas, neste caso dorsal 58, Marcos Canedo, Sandra Amaro. Marcos, bo día, como estás? Buenos días, bien. Bueno, supoño que é un reto ilusionante tamén esta categoría, porque saindo con folgos nunca se sabe onde se pode acabar. No, la verdad que no. La verdad que estamos encantados de estar aquí y bueno, es el primer rally que corremos juntos, así que a disfrutar. Bueno, pues seguro que vamos a disfrutar e pouco a pouco vamos a ver esa evolución, esa velocidade que leva desde dentro. Sorte, que vaya todo moi ben. Muchas gracias. Imos a la saída xa para o dorsal número 58, Marcos Canedo. 3, 2, 1, adiante, moita sorte para o equipo do 208. Competindo con AR Vidal Racing. E se falábamos antes dos pilotos que veñen da comunidade veciña de Castilla e León, neste caso, temos que falar dos que veñen tamén da comunidade veciña de Asturias. Cristian Gil, con copiloto gallego Álvaro Cerqueiras. Cristian, buen día, ¿cómo estás? Bienvenido. Bien, buenos días. Bien, aquí estamos. Es la primera vez que hacemos un Rally Mix y bueno, queríamos conocer el formato y bueno, yo creo que va a estar guapo. Va a ser un par de días de carrera y donde vamos a disfrutar mucho. Para debutar en el formato, escogiste una buena máquina también, un N5. Bueno, siempre, como se suele decir, vale más que sobre que no que falte. Bueno, pues vamos a ver qué tal será. Supongo que la adaptación a esto será lenta, pero vais a disfrutar. ¿El tramo te gusta? Sí, el tramo es guapo, es verdad que tiene muchos interiores y hay que hilar muy fino, pero el tramo en sí es guapo, hay que conocerlo y vamos a intentar ir lo mejor posible, ir de menos a más y a ver mañana qué tal. Mucha suerte, que vaya todo muy bien. Gracias por venir de Asturias a competir a Galicia. Muchas gracias a vosotros. Imos a la saída para eles. 3, 2, 1, sorte para o dorsal 59, Cristian Gil e Álvaro Cerqueiras a bordo de Volkswagen Polo N5 RC competición, e outro dos que nos sonan, outro dos da casa, co R2, co Ford Fiesta pequeno de Guades Dino Racing, grandes a familia Martínez, Santi e María. Ollo coa temporada que está saindo, sí, non vas a penalizar, non te preocupes. O nerviosismo é alto, supoño.
Sí, ao estar na casa hai máis tensión, temos que estar pendientes de moitas cousiñas, aparte de correr, entonces, bueno, esperemos que non pase factura a distracción de facer outras cousas. Pero, bueno, vamos a intentar concentrarnos e a ver se sale todo ben. Vaya tempada que está saindo de momento. De momento, a verdad que non nos podemos queixar de nada. Os resultados moi bons, a ver se seguimos nesa línea. Seguro que sí, moita sorte equipo, que vaya todo moi ben. Santi e María Martínez, dorsal número 60. 3, 2, 1, sorte equipo. Imos alá coa xente da escudería del Guadestino Racing. E se falamos de novedades, falamos de novedades. Aquí en Ribadumia, novedades escríbese con letras mayúsculas. Vemos aquí un Suzuki Swift N5 e temos tanto na izquierda como na dereita a dos grandes protagonistas. Primeiro deles a volante, Mara Fontán, que alegría verte nos Rally Mix despois de facer carreras na montaña xa fai moitos anos. Benvida, como estás? Moi ben, moi ilusionada por estar aquí, tan cerca de casa, con tanta afición conocida. Bueno, encantada de estar sobre todo neste coche. Isto che iba a decir, escolleches un bo coche para vir a disfrutar. Sí, era un soño pendiente conducir un secuencial, xusto era o único que tiñamos na casa, así que tocou. Bueno, e a maravilla de ter o líder do supercampeonato de España de rallies de asfalto, aparte de como parella a dereita para poder axudar, iso non ten precio. No, sin él sí que non podría estar en ningún sitio, e menos aquí con este coche, eso está claro. Bueno, moita sorte, amigos, que vaya todo moi ben a disfrutalo. Gracias. Sorte para eles, Mara Fontán e Javi Pardo. Sí, sí, sí. Sorte para eles. 3, 2, 1. Adiante, dorsal 61. Como decía, Mara Fontán e Javi Pardo, líder do supercampeonato de España de rally de asfalto, neste caso, a dereita, sentado, cantando as notas, e Mara debutando con este Suzuki, máis mulleres ao volante, como nos gusta decirlo. Decíamos na presentación, este deporte tan inclusivo, ¿no? que as mulleres e os homes compiten en igualdade de condicións. Aquí temos a Sandra Cambón. Sandra, bo día. Bueno, pois a verdad, contenta de estar aquí, aínda que levamos unha racha mala, pero como sempre digo, o meu que non é rendirme, vamos intentar a ver se somos capaces de terminar unha prueba que, aínda que igual está mal que o diga eu creo que xa me merezco. Bueno, seguro que vamos a facer unha bonita carreira. Ademais, a dificultade añadida que levas, que é levar un vehículo, un SCC, digámoslo así, non un coche con tracción traseira, con motor traseiro, con en torno a 180 cabalos de potencia, unha dificultade engadida para unha proba mixta. Bueno, eu non o considero unha dificultad, todo o contrario, estou acostumbrada a este tipo de coches e o mellor para min é máis dificultoso. Outro, estou un pouquiño máis adaptada, ainda que si é certo que no que andaba era un 4x4 e un bimotor, isto é un solo motor, como ti ben dixeches, un tracción trasera e, bueno, sí que é un pouco máis igual difícil de manter en pista, pero eso, andando un pouquiño máis a modo, para non acabar moi rápido, pois vámoslo intentar solucionar desa forma, probar, porque estamos ainda adaptándonos a él. Así como vedes vos os pilotos, nos vémoslo de outra maneira desde fora. Moita sorte, que vaya moi ben. Moitas gracias. Sorte para eles, salen xa cronometrado. 3, 2, 1, sorte ao dorsal 62, Sandra García Cambón e Jesús Manuel Romero, con ese Mini con motor traseiro, tracción traseira, 180 cabalos, máis protagonistas. Arturo Cota, outro dos grandes protagonistas do Rally Mix. Arturo, como estás? Aitor, Arturo. Vale, estaba eu pensando en Arturo. Estaban pensando en teu pai, carallo. Como estás? Ben, hai calor. Hai calor, pero bueno. Temos que levar o nivel. Se o jefe pon unha marca, hai que darlo todo. Eso se trata. Pouco a pouco, a ver que se fai. Bueno, pouco a pouco vai indo ben. Sorte, amigo. Gracias. Imos a los saúdos. Saída xa para dorsal 63, Aitor Cota, Sorte, 3, 2, 1, adiante, o relevo xeneracional. Ciego Arturo é o pai, Aitor é o rapaz, e colleume desprevenido, como mirei. Que bárbaro, esta xuventude
Vamos alá con máis vehículos. Dorsal número 64, Valentín Rodríguez e Adolfo Buceta con este Dacia. No, Marcos Alonso. Bueno, temos aquí problemas de cobertura, porque Miguel confunde a todo o mundo. Debe ser o calor que me está afectando xa. Bueno, como estamos? Estamos tranquilos, vamos a pasalo ben, a divertir, que non faga moito calor. Bueno, calor ben feito xa. Bueno, non te preocupes que ao final ya para que lle un pouco de aire xa... Velocidade con isto. Estamos vos. Bueno, hai que disfrutalo, hai que pasalo ben. Sorte, que vaya todo moi ben, hai que disfrutar desta fin de semana. Sí, home, claro que sí. Costa baixo polo menos. Imos alá, sorte amigos. Saída xa en 3, 2, 1... Adiante, dorsal número 64. Marcos Lousa, Raúl García. Máis vehículos. Neste caso, dorsal número 65. Xa con Subaru, témolo aquí. Como estás, Podía? Moi ben, gracias. A ver, contanos. Estou un pouco nervioso, a verdad que acabamos de montar suspensión e non vai ben de todo o coche, así que vamos a intentar non esnaquizalo. Bueno, hai que ir con conta, pouco a pouco, temos todo o fin de semana para poñer o coche a grupo e sobre todo para rematar unha carreira que vai ser difícil, supoño. Sí, o tramo é hostia de largo, hai zonas moi lentas, zonas moi rápidas, terra, asfalto, está complicado. Bueno, pois vamos a intentar pasar o mellor posible. Sorte, amigo. Gracias. Saída, 3, 2, 1... Adiante e sorte para o Subaru dorsal número 65. Home da casa, como dice ben o concelleiro, sí. Home da casa o seguinte en chegar. Chaves, aquí estamos. Deixame abrir a porta que si vou estar un poquinho máis cómodo. Como estás? Aquí vamos a ver, probar o coche, pasalo ben, eso é o principal. É a primeira vez que ando nel e logo hai que ir pouco a pouco, que o fin de semana é moi largo. E sobre todo na casa disfrútase máis. Disfrútase, pero tamén hai unha presión aí extra que hai que pouco a pouco vamos intentar pasalo ben e acabar sin problemas ningún. Non ten que ser un problema a presión, o problema ten que ser a relajación, que cando se relaja un que parece que está todo feito, ao final líala con churros, como digo outro. Ás veces complícase cando vas tal, pero bueno, vamos disfrutar do coche que creo que dá para disfrutar e conocelo pouco a pouco. Bueno, amigo, que se cumplan os vosos objetivos, sorte e que vaya todo moi ben. Moi ben, moitas gracias. Imos aló, tomamos a saída xa, moita sorte pos equipos da casa tamén. 3, 2, 1, adiante e sorte. Máis vehículos participantes. Neste caso, un Clio Rally 4. Ahora sí, digo ben Arturo Cota. Antes digo Arturo Cota. E dime, eu son o fillo que non teño arrugas. Dígame, ca. Espera aí que me colleu. E co casco posto, macho, é imposible, chico. E digo, bueno, pois Arturo. Os novos piden paso. Bueno, que tal, como estás? Ben. Vimos aquí pasar o fin de semana e disfrutar, dar unhas voltiñas ao coche. Bueno, que sensacións te deixa este Clio? Vamos ver, en terra nunca eu probei, vamos ver como se porta o coche, pero veremoslo ao final, a ver se chega. Bueno, hombre, seguramente terá forza suficiente para competir e para disfrutar aquí. Supoño que unha cousa distinta ao que estás acostumbrado. Claro, é distinto, un coche moito máis moderno, ten outras especificacións, pero bueno, eu estou acostumbrado ás cousas máis brutas, máis grupo B, non ás cousas tan modernas como esta, pero bueno, a ver se aguanta, vámoslo tratar con cariño e a ver se aguanta. Sí, bueno, o treito está preparado para que disfrutemos con todo o vos, co cal, que haya moita sorte que se cumplan os objetivos, vale? Feito, gracias. Cuidado, sorte, saída 3, 2, 1, adiante Arturo Cota con este Rally 4. Temos a máis protagonistas. Miguel Cajero e Iván Bergondo, dorsal 68. Co Citroën Saxo, como estamos? Bien, aquí, a ver qué pasa hoy. Bueno, hai ganas de cargar. A eso venimos, a intentar ponérselo difícil. Bueno, al final acompaña o treito con un treito entretido.
Sí, ten zonas delicadas, pero bueno, vamos a pelear con él, a ver que pasa. Imos aló, vamos a hacer unha bonita batalla, que disfrutemos todos e que pasetes o mellor posible, que se cumplan os obxectivos, vale? Moi ben, moitas gracias. Sorte, saída 3, 2, 1, adiante. Dorsal número 68 que recibe un bandeirazo de saída. E se falábamos de xente da casa, temos que seguir falando dos vos, dos homes que están aquí dando callo. Eduardo, como estás? Vamos a ver se pasamos ben por aí un pouquiño. Bueno, aquí está todo reunido para pasarlo ben, non falta nada. Estamos na casa, estamos coa xente que queremos, intentar acabar as 5 mangas sin fallar e a disfrutar. Oye, a min, vendo desde fora o que me gusta, sabes o que é? O cariño que lle ten a xente de aquí a escudería, todo o mundo fala, todo o mundo di. Oye, ao final, sodes moita xente que estades ao redor dos Guaces Tino Racing, que cada un pon o seu graniño de arena durante todo o ano para moitas cousas, e sobre todo hai que sacar tamén folgos para a proba da casa. Home, claro, cando é agradecida hai que darlle o mismo que che dan. Non hai outra cousa. De vida, amigo. Pois que a vida che traia a sorte que merecedes. Que vaya todo moi ben e que se cumplan os objetivos. Sorte. Moitas gracias, Fran. Imos a la sorte para el del dorsal 69. 3, 2, 1. Adiante, amigos. Sorte para Eduardo González con este Ford Fiesta R2 máis vehículos participantes. Dorsal número 70, Marcos Lousa, ¿cómo estamos? Buen día. Hola, buenos días. Bueno, ¿preparados para a batalla ou qué? Sí, vamos a vir a disfrutar un pouco e chegar á meta. Eso é o importante. O treito, que che parece? Pois, a verdad que a mí gustame moito, é moi bonito. Esperemos que aguante o firme, que son moitos coches, pero bueno, vamos a intentalo. Xa estamos preparados para todo, para aguantar o firme tamén. Está todo preparado para que disfrutedes. Co cal, que hai moita sorte que vaya todo moi ben. A disfrutar. Moitas gracias a todos. Sorte para ele, saída dorsal número 70, 3, 2, 1, adiante. Outro dos da casa estreando un Peugeot 208 R2 Carlos Maquieira, José Manuel Angustia. Amigo, a proba da casa e vimos co traxe de luces. Como estamos? Sí, bueno, aquí estamos na casa. Faime moito barato un R2 despois de tantas carreiras co Peugeot 106. Pois quería cumplirme o gustillo este de probar un R2. Vaya disfrute que te vas a pegar aquí na casa tamén. Supoño que con toda a xente cerca, con treito coñecido, as ganas non che van a faltar. Home, o sitio que máis fai ilusión desto é aquí na casa, evidentemente. Bueno, espero facelo ben e que disfrutarnos e o público que disfrute deste maravilloso rally tamén. Estamos todos pendientes de todo o que facedes, co cal que haya moita sorte, que vaya todo como merecedes. Moi ben. Veña, gracias a todos. Sorte, saída 3, 2, 1. Outro dos equipos da casa, Carlos Maquieira, José Manuel Angustia, dorsal 71, adiante. Imos co dorsal 72. Imos xa con Rubén Ordóñez e Isabela González. Vamos a saudalos, como estades? Bo día. Buenos días. Bueno, como vai a cousa? Que ganas temos para iniciar esta competición da mellor maneira posible? Un día pasalo ben e todo o bo que veña mellor. O treito, que che parece? O treito está moi chulo, moi rápido, a ver se aguanta. Esperemos que sí, e seguro que vos tamén vais a aguantar a facer o mellor posible. Que haya moita sorte e que pasedes ben e nos con vos. Gracias. Imos a la saída, 3, 2, 1, moita sorte, dorsal número 72, Rubén Ordóñez, Isabela González. Imos xa con outro dos da casa, xa se beben nos colores des Guaces Tino Racing. Debuta neste Rallymis da casa outra familia Tino Racing. Arón, como estás, amigo?
Ben, bastante ben, a verdade. Algo nervioso, pero bueno, vamos a intentar facelo ben. É a cuarta carreira e a ver que pasa. Bueno, hai que tomarlo con calma, a cuarta carreira, rally da casa. Supoño que tamén hai nerviosismo, pero hai confianza en que vamos a facer o mellor posible, verdad? Intentaremos. Bueno, non te mareo máis. Sorte, amigo, que vaya con calma, sorte. Imos alá. Nerviosismo nos homes da casa. 3, 2, 1. Adiante, sorte. Para dorsal número 73. Aarón Fernández de Jesús Tobío. A bordo de Peugeot 106. E outro dos grandes protagonistas do automobilismo galego. Foi o primeiro piloto becado en rallies. Bueno, non o primeiro piloto, estou metendo a pata porque non foi o segundo. Foi o segundo, que o primeiro foron os amigos de Noia, Álvaro Pérez Abeijón. Pero bueno, primeiro en N5, iso sí, becado pola Federación Galega. E agora, pois aquí no Rally Mix, disfrutando dos 5. Diego Vilales Sampaio. Diego, como estás? Bueno, ben, ahora con algo de calor aquí dentro, pero ben. É unha alegría verte por Ribadumia, é unha alegría verte no 205 tamén. Con que nos vales a sorprender esta fin de semana? Bueno, a verdad que vimos aquí a probar o coche e como sempre intentar pasalo ben. E iso vai ser o que vamos a intentar facer, ir con calma. Se o coche se deixa, pois apertar un pouquiño máis, pero a intención é probalo, que vaya todo ben e intentar disfrutar. Pois iso que queremos nós e vos. Moita sorte, amigos, que vaya todo moi ben e a ver que tal será esta primeira pasada, vale? Vale, gracias a vos. Sorte e saída por equipo. Aguanta Volante Rally Team en 3, 2, 1. Adiante, dorsal 74. Diego Vilales Sampaio, 205 Rally. Aí temos partindo cara treito e vemos ao seguinte participante, Víctor Manuel Vila, Jacobo Piñeiro, Cantera Competición, dende o sur. Como estamos, amigos? Bo día. Ben, un pouco de calor, pero ben, de momento para empezar ben. Oye, ten que ser algo divertido ir co Sierra por aí arriba, A verdad que sí, vai ser bastante difícil, ademais. Como afrontamos esta primeira pasada? Que folgo lle vamos a poñer? Bueno, vamos ir suaves e intentar acabala porque entrenamos solo pouquiño va, 2 pasadiñas solas así daquela maneira e non temos a cousa ben clara. Entón vamos ir ao 100%. Bueno, pois hai que ir con calma, que seguro que as cousas salen o mellor posible. Estou completamente seguro que ao finalizar a proba moita xente vai a falar de vos porque estes vehículos sempre dan moito que falar. Co cal, que vaya todo moi ben, que haya moita sorte, que se cumplan os objetivos. Gracias. Imos aló, saída en 3, 2, 1. Adiante, dorsal número 75. Víctor Manuel Vila, Jacobo Piñeiro, Ford Sierra. Seguinte piloto, dorsal número 76, Martín Novo, Escudería RVS Motorsport. Como estamos, Martín? Ben, con moita calor, primeiro Rally Mix, primeira vez en terra, e nada, pouco a pouco, coller algo de maus. Creo que nos vai vir moi ben isto para despois seguir no asfalto e nada, aprender. O objetivo é aprender. Bueno, pois esperemos que se cumpla o objetivo. Vamos a disfrutar moito con esta participación seguro e sobre todo aprender. Vémonos ao final da carreira para ver que conclusión sacamos desta participación. Sorte. Moitas gracias. Imos alá, Martín Novo, Óscar Vigo, 3, 2, 1, adiante, sorte equipo. E se falamos da casa, temos un nombre con letras mayúsculas. Xa non leva conta, concelleiro, de cantas mulleres levamos ao volante nesta proba. Esta para min é unha especial, é a da casa, é a pequena, hai mes e medio cumpliu 16 anos, gracias á normativa automobilística, pode correr co permiso paterno e temos debutando en competición oficial a Iria Iglesias Duarte. Iria, bos días, como estás? Bueno, algo nerviosos por empezar a primeira vez, pero todo ben. Bueno, pois desechamos toda a sorte do mundo, non che vamos a preguntar nada máis, solo vamos a estar moi pendientes de todo o que fagades
ti e Cristian, que levas a dereita. Deseamos toda a sorte do mundo, estamos pendientes de todo para poder animarte e aplaudirte, que vas a facer increíblemente ben, estou seguro. Vale, moitas gracias. Imos aló, todos firmes, saída en 3, 2, 1, adiante, Iria Iglesias Duarte, Cristian García, debut en competición oficial para a pequena da familia Tino Racing Iria Iglesias Duarte, co Peugeot 106. Máis vehículos participantes, temos aquí xa no podium a dorsal número 78, témolo aquí concentrado. Como estás? Ben, preparados para salir. Que ganas de correr ou non? Sí, a ver se non pasamos moito calor. Bueno, como ves o treito? Que che parece? Ben, é bastante rápido, estreitiño por algún sitio, ben. A ver se non se rompe moito. Vamos a ver que tal será. Moita sorte, amigos, que vaya todo moi ben. Gracias. Imos aló, pois sorte para eles tamén, dorsal número 78 que toma a saída en 3, 2, 1, adiante. David Varela, Erlan Fernández, da escudería Arteixo Motorsport. Máis vehículos participantes, Fran Avalo, temos aquí outro dos grandes protagonistas das categorías do Rally Mix, con Joel Souto. ¿Cómo estamos? Muy bien, aquí. Fran, este cambio no... Ti que eres un experto na materia, que che parece? Contanos un poquinho a visión desde o vosso equipo. Así de primera, solo yendo a coger notas, nos gustó mucho. La primera, cuando pillamos notas, bueno, lo dudamos así un poco. Al corregirlas es un trazado que nos gusta, es bastante rápido y yo pienso que va a ser bonito. Pues esperemos disfrutar con todos vos, non nos enredamos máis, que está o Copi mirando moito polo crono. Sorte, que vaya todo moi ben. Venga, gracias. Imos a la saída en 3, 2, 1, adiante, sorte para Fran Avalo del Souto, dorsal número 79. Bueno, vais participantes. Gonzalo Fernández, Honda Civic. Reciben a felicitación ao saúde e a sorte de don Miguel Castro, concelleiro de Urbanismo, Concello de Ribadumia. Como estamos? Que sensacións temos para este inicio da proba? Bueno, vámoslo tomar un pouquiño con calma porque se vimos de la casa con problemas de cambio. Entonces vámonos limitar a intentar acabar a carreira, que sea o que Dios queira. Bueno, pois esperemos que o que Dios queira se xa bo, e vemos ao final da carreira que se vayan solucionando pouco a pouco os problemas e que veñades a disfrutar unha fin de semana aquí a Ribadumia. Moita sorte, amigos. Moi ben, gracias. Imos aló, sorte para eles, dorsal número 80, toman a salida, 3, 2, 1, adiante. Para o equipo de Gonzalo Fernández e Esteban Rey con este Honda Civic Type R. Que arranca xa para o treito cronometrado, dorsal número 82. O seguinte en chegar aquí. Non temos dorsal número 82, sí, temos a Alejandro Mayo e Ángel Campello. Pois non sei se estaremos en tempo ou non. Sí, no, de 106 sí, pero ten que vir un antes. Se estaba chamando de 106. Se non toma saída o siguiente, porque o tempo só pode penalizar o que chega tarde, non os demais. Aí ven xa temos aí dorsal número 81, José Pena e Lucía Regos, con algún pequeno problemiña seguramente, outros dos cercanos a da casa. Hola, José, Lucía, como estades? Hola, ¿qué tal? Muy bien.
estar aquí para nós é unha victoria e a disfrutar. Bueno, pues sátate tranquilamente. Esperemos que disfrutes o fin de semana, que vaya todo moi ben, que teñades moita sorte, sobre todo que disfrutemos con... Moi ben, moitas gracias. Sorte para o equipo número 81, 3, 2, 1, adiante, moita sorte para José Pena, Lucía Regos, que abandonan xa o control, este podium de salida. E a él acércase o dorsal número 82, decíamoslo antes, Alejandro Mayo e Ángel Campello. Como estáis, amigos? Bo día. Moi bons días, aquí andamos. Bueno, reciben a felicitación do concelleiro, supoño que moitas ganas de afrontar esta primeira especial. Sí, a verdade que sí, eu xa corrín no 21 aquí, e a verdade que me gustou moito. Bueno, este ano cambia bastante da que eu corrín, pero moi ben, moi a gusto, moi contente, a ver como se nos dá. Bueno, pues esta cara de felicidade que tes cando falas de que estás moi a gusto, esperemos que se traduza nun bo resultado en rematar a carreira tamén. Moita sorte, amigo. Moitas gracias. Imos a la saída, 3, 2, 1, sorte para o dorsal 82, Alejandro Mayo e Ángel Campello. Para falar do seguinte contendinte, temos que pornos de pé tamén, escribir o seu nome con letras mayúsculas. Eu vou facer un símil moitas veces, e sabemos que o rei das tartas está en Mondoñedo e o rei das carnes está en Barbadás. E hoxe temos a gran sorte de telo aquí con nós, Juan Carlos Villanueva. Marabú, como estás? Sempre ben. Un ano máis hai que disfrutando deste rally e disfrutando a compañía desta xente. Con Bruno tamén, que pois é outra alegría poder contar con ele, estar aquí ao carón e facer carreiriña. Sí, xa é a segunda vez que sale co piloto neste rally e vamos disfrutar como fixamos hasta ahora todos que vamos juntos. Escútame unha cousa, ti eres un anfitrión increíble de sacar o sombreiro, pero aquí Tino tampouco queda atrás. Topamos o nivel moi alto, pero bueno, vamos chegar hasta onde podamos. Estamos encantados de que esteades en Ribadumia, de que disfrutedes, disfrutarnos con vos, co cal que teñades moita sorte, que vaya todo moi ben, vale? Moitas gracias. Imos alá, sorte para eles, dende Ourense, dorsal 83, saída 3, 2, 1, moita sorte para Juan Carlos Villanueva, Marabú, co seu fillo, con Bruno Villanueva, á dereita, máis pilotos da casa, aquí chega co BMW, con Christopher á dereita. Bueno, solo boa xente vai dentro deste coche, que maravilla. Como estamos, amigo? Ben, a verdad que correndo aquí na casa, a ver se intentamos facer un bo papel, facer disfrutar un poquinho a afición, ao público daqui do Concello e de arredores. Vamos a intentar correr, a ver que pasa. Escoitame unha cousa, agora xa hai que deixar todo o traballo que vimos facendo durante todo este tempo para chegar hasta aquí, e agora dedicarnos a bailar. Sí, a verdade que a min o merengue gustame bastante algunha vez, entonces baila sei como vai o tema. Pois que haya moita sorte, levas a outra institución a dereita co cal seguro que vades a disfrutar de maravilla. Que haya moita sorte, que vaya todo moi ben, esperámonos vernos ao final do fin de semana e disfrutalo. Moi ben, moitas gracias. Imos aló, sorte para o equipo dorsal número 84, Curros e Christopher, 3, 2, 1, adiante, sorte, amigos. Parten xa cara a especial cronometrada, primeiro día de hoxe, temos máis pilotos participantes, outro dos da casa. Se antes o decíamos, Emilio, temos neste Rally Mix un recordo sempre para a familia, sempre para Esteban, e ti que representas pois o mellor da familia, sempre nos acordamos de Epi cando te vemos, e sobre todo con este memorial que xa terceiro ano instaurado para os vehículos de tracción traseira. Emilio, supoño que é unha sensación especial sempre estar aquí, verdad? Sí, pois moi especial, a verdad. Sempre que vimos aquí é como correr na casa. E, bueno, a verdad que o trato que nos dan é bueno, é todo o que significa isto, non? Porque eles foron un pouquiño que nos impulsaron a dar este paso, non? Entonces, pois, moi contentos de estar aquí. Pois, Emilio, que haya moita sorte a disfrutar desta bonita carreira que preparamos para que todo o mundo veña aquí a... Esperemos
semana poida ter un final feliz e que podamos contar todas as experiencias que vivimos nel. Sorte. Moitísimas gracias a vos por estar aquí. Gracias. Imos aló, sorte para eles. Dorsal número 85, saída 3, 2, 1. Sorte para Emilio Pérez e Álvaro Santalla, que personifican ese memorial Esteban Pérez Iglesias, esa categoría que se instaura xa por terceiro ano, ese memorial EPI Esteban Pérez Iglesias para vehículos de tracción traseira. Máis vehículos participantes, neste caso, dorsal número 86, Jonathan Represas e Maite López. A ver se podemos abrir. Como estamos? Hola, que tal? Bueno, que ganas de botar carreiras ou? A ver, temos ganiñas de salir xa e correr e nada, a pasalo ben. Como ves o treito con esa modificación deste ano? Gustache, que che parece? É moi bonito, sí. A verdad, vamos a miralo ahora como sale, pero a verdad que é moi bonito. Bueno, pois temos todo o fin de semana para disfrutar, co cal que vaya todo moi ben, que teñades moita sorte e que disfrutemos con vos, vale? Moitas gracias. Sorte para eles, saída en 3, 2, 1, adiante dorsal número 86, Jonathan Represas, Maite López, que parten caro treito cronometrado. Máis vehículos agora xa a categoría de tracción traseira, transitando polo podio en dorsal número 87, Estéfano Domínguez, Fátima Viña. Como estamos, amigo? Con calor, pero ben, con ganas. E sobre todo con cabeza, non golpe e terminar. Iso é importante, ter ganas de disfrutar e de pasarlo ben, porque a organización dun evento como este requiere un esforzo increíble e o voso, pola vosa parte, de manter estes vehículos cumplir coas exigencias para estar aquí tamén, co cal temos que estar felices de poder disfrutar con todos vos. Esperemos que esta fin de semana se poida dar o mellor posible. Sí, a ver, non liala e co coche aguante. Polo menos darlle unha alegría a amigos e a familia que colaboran para que isto sea posible. Dende logo que sí, pois iso que merece unha boa alegría, estou seguro que lla vades dar co cal, que haya moita sorte, que vaya todo moi ben e a disfrutar esta fin de semana. Vale, moitas gracias. Imos a la saída para eles, 3, 2, 1, adiante sorte, dorsal 87, Estéfano Domínguez, Fátima Viña. Máis vehículos de tracción traseira pertencentes ao memorial Esteban Pérez Iglesias, neste caso dorsal 88, Iván Vázquez e Adrián Vázquez. Vamos a saludaros. Iván, Adrián, como estades? Bueno, con algo de calorcilla, pero por lo demais bastante ben. Bueno, aquí dentro suele pasar, ¿no? Que sempre aumenta un pouco a temperatura interior, pero bueno, iso non vai a ser problema para... Esperemos que non. Esperemos que ainda que pasamos un pouco de calor, depois xa enfriaremos cando salgamos do tramo. Xa che pasa en canto empeza. Claro. Bueno, amigos, que haya moita sorte, que vaya todo moi ben, a disfrutar. Moitas gracias. Imos a lo saída para eles en 3, 2, 1, adiante sorte para Iván Adrián Vázquez, dorsal 88, cara a primeira especial do día. Aquí temos o seguinte piloto participante, Iván Casal e José Manuel Iñeira. Como estamos? Bo día. Con calor, pero ben. Todos decides o mismo, con calor. Iso é o menos importante. Hai ganas de correr, está ben o tramo. Moitas ganas de participar e pasalo ben. Que vamos a fazer? Cal é o objetivo? Mirar de acabar. Son por novo por nesto e mirar de acabar é importante. Pois cando un é novo ten menos problemas, co cal hai que disfrutar o máximo posible e intentar acabar. Sorte, amigos. Intentaremos acabar e disfrutar o máximo posible. Sorte e benvidos arriba do meu. Gracias. Imos a salida en 3, 2, 1, adiante sorte, dorsal número 89, Iván Casal Gago, José Manuel Iñeira. Máis vehículos, neste caso dorsal número 90, Brais Fernández, Adrián Alonso. Brais, como estás? Bo día. Ben, de momento ben. Gracias. Bueno, pois reciben o saúdo, os ánimos das autoridades do Concello de Urbanismo do Miguel Castro. E vos que tal? Vos atopades? De momento, con ganas de acabar e facelo ben. Como plantexamos a batalla de construcción traseira? Hai unha guerra moi bonita aquí,
hai moito nivel ahora mismo. Hai moito nivel. Pero iso é bo, ao final botanse as carreras cando sempre mola decir o nivel que había. Eso sí, molaría. Bueno, pois que haya moita sorte, que vaya todo moi ben, que o disfrutedes, sorte, amigos. Gracias. Imos aló, saída en 3, 2, 1, adiante dorsal número 90, Brais Fernández, Adrián Alonso, máis vehículos participantes, dorsal 91, un parasol que el reza o lema sempre contigo, Epi, Óscar Chamorro e José Antonio López. Como estades, amigos? Bo día. Buenos días. Bueno, moi contentos de estar aquí, supoño, na saída, moi emocionante tamén, bueno, un cúmulo de sensacións. Un cúmulo de sensacións, nunca mellor dito. Bueno, pues para decirlo estou eu e para demostrarlo estades vos. Como vemos esta primeira pasada? Bueno, a primeira sabes que sempre é un pouquiño máis, bueno, hai que salir, mirar, o coche que non che falle, bueno, esas cousiñas todas. Tantear a situación. Correcto. Pois vamos a tantear a ver que tal vai, esperemos ao final da carreira para disfrutar con todos vos. Perfecto, moi ben, gracias. Sorte, amigo. A vos todo. Imos a los saída xa para o dorsal número 91, 3, 2, 1, sorte para Óscar Chamorro e José Antonio López a bordo de BMW E36, BMW 323 E36. Seguinte piloto, Escudería Surco, dorsal número 92, Roberto González, José Ignacio Varela. ¿Cómo estamos, Roberto? Bo día. Bien, bien. Bueno, hai ganas de competir, que che parece o trazado, fin de semana con un tempo fantástico, contanos un pouco. O trazado moi bonito, moi rápido, nada, intentaremos ir con calma, pouco a pouco. Fin de semana fantástico de carreiras. Esperemos que sí, esperemos acabar todas as pruebas. Pois vamos a elo, sorte, que vaya todo moi ben e que disfrutemos todos con vos, coa actuación vos. Vale, moitas gracias. Que vaya todo moi ben, sorte para o dorsal número 92, saída en 3, 2, 1, adiante, amigos, sorte, Roberto González, Ignacio Varela. Máis vehículos participantes, dorsal 93, Hipólito Martínez, Francisco Alberto Dopazo. Poli, como estás? Bueno, aquí estamos. No, ganas de disfrutar, supoño. Claro, a pasar o mellor posible e que salga todo o mellor posible. Temos algunha estrategia ou vamos por libre? A estrategia é que non levar chollo para casa. É correr o máximo. Correr o máximo, claro. Hai que ter algún día libre, non vai ser todo traballar no coche. Home, claro. Traballar só traballamos bastante. Bueno, amigos, pois estáis aquí para disfrutar, pasadeo ben, disfrutadeo, que ben o merecedes. Vale, gracias. Sorte, saída, 3, 2, 1, adiante, dorsal 93, Poli Martínez, Alberto Dopazo, que toman xa a saída, e sube xa ao podio, dorsal número 94, témolo aquí Miguel Rodríguez e Martín Varela, con este BMW. Como estamos? Bo día. Bo día, de momento ben. Temos ganas de correr, como vai a cousa? Sí, estrenar o ano. Hai de estrenas aquí o ano, estás o tempo? Sí. Bueno, pues vamos a ver que tal será. Supoño que ben, un trazado bonito, un boa fin de semana, rodeado de boa xente. O tramo pinta ben e vamos a ver ahora. Se o coche responde e nós a ver se desengrasamos un pouco máis. Bueno, seguro que ao largo do fin de semana vai a ter sensacións distintas. Ahora de óxido, despois de ganas de máis. Sí, seguro. Imos a la sorte, amigo. Gracias. Que vaya todo moi ben, saída en 3, 2, 1, adiante, sorte, dorsal 94, Manuel Rodríguez, Martín Varela. Rematándose esta lista de inscritos, dorsal 95, subiendo a este podio, José Miguel Figueiras, David Cantera Competición. ¿Cómo estamos? Bo día. Moi ben, nerviosos como non, intentaro disfrutarlo, que o día siga así de ben, a facer disfrutar a todo o mundo. Supoño que os nervios forman parte de calquera competición. Iso sempre, quen di que non, que ten moita experiencia. Pois, como ves o Rally Mix? Que che parece este fin de semana con este trazado, con este ambiente? Pois mírase ben, divertido, que en algunhas zonas vais estropear moito, pero bueno, bien, como sempre. Vamos a pelexar e disfrutar, que está todo listo para que os actores principales que sodes vos nos dedes un bo espectáculo. Sorte, amigos. Moitas gracias a todos. Imos a la saída, 3, 2, 1, adiante, sorte. Dorsal 95, José Miguel Figueiras, David Simóns.
máis vehículos participantes. Dorsal número 96, Pablo Pérez, el Leire de Miranda. Con este BMW vamos a saludaros tamén. Pablo, Leire, como estades? Bo día. Moi ben. Bueno, hai ganas de competir ou non? Sí, dar unha voltiña. Dar unha voltiña, pero hai que apretar. Sí, bueno, pasalo ben. Que se poida. Bueno, temos un fin de semana para pasalo ben. Comeza agora, co cal, desexamos vos moita sorte e que se dé todo como queredes. Moitas gracias. Imos aló, que vaya todo ben. Moi ben. Saída para eles tamén en 3, 2, 1. Sorte adiante, dorsal 96. Pablo Pérez, el Leire de Miranda, co BMW E30, que parten xa cara á primeira manga destas 5 da fin de semana. 3 no día de hoxe, 2 no día de mañán, e nos quedan xa poucos coches na lista, en torno a 6 vehículos participantes que nos quedan por ascender a este podio de saída, que quedan por completar a manga clasificatoria nesta primeira tirada do fin de semana. Debería estar aquí xa Cristian Fernández e Raquel Martiñán co dorsal número 97 con Citroën Saxo para disputar, como digo, estas últimas, esta manga, esta primeira manga do fin de semana, primeira manga de carreira para a parte traseira do pelotón. Recordovos a todos que podedes seguir en directo tanto esta ceremonia como a retransmisión das mangas a través de streaming, a través da pantalla xigante que temos aquí instalada nesta Avenida do Cruceiro, como non, a través de internet da Canle Barracuda Racing 360, que está retransmitindo en directo esta ceremonia e o resto das mangas clasificatorias desta fin de semana, para que todos os que vos acercades aquí a Ribadumia podades comprobar in situ que é o que está pasando no treito, os que non vos acercades arriba, os que estades nas asistencias, os que estades no treito e ainda non pasou o coche, vos se queredes ver a evolución previa á chegada ao vosso sitio. Para iso tedes streaming oficial deste Rally Mix Concello de Ribadumia, como decía, a cargo de Barracuda Racing 360, que ofrecerá todas as mangas clasificatorias e tamén a entrega de premios final mañá domingo, co que se pechará o evento, co que se pechará esta cuarta edición do Rally Mix de Ribadumia, cuarta proba puntuable tamén do Campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix, un campeonato que cada vez está máis competido, que cada vez colle máis folgo, 101 inscritos aquí, 50 monoplazas, increíble a calidade e a cantidade de vehículos participantes nesta categoría, nesta especialidade mixta de terra e asfalto que se instauraba hai anos xa neste campeonato autonómico e que agora disfrutamos con esta cuarta edición do Rally Mix de Ribadumia, un Rally Mix tamén que neste ano cambio de trazado e moitas melloras, moitas novedades coa participación de pilotos notables. Temos a os vehículos xa que están ascendendo aquí, como non chegan os do podium. Que aquí todo o mundo ten unha hora para chegar, co cal imos arriba xa co dorsal número 97, Buxa Motor, Hugo Fandiño e Alfonso Prieto. Estou mirando aquí, non sei que teño mal aquí, que non o tiña claro, pero bueno. Como estamos, amigos? Que temos aquí un problema técnico. Como está? Moi ben, con ganas xa. Ganas de que? Do que se poida facer. E que se vai poder facer no día de hoxe? Con acabar levar o coche inteiro a pasalo ben é suficiente. Vai ser moito pedir?
No, esperemos que no. Bueno, seguro que no. Vamos a disfrutar do Rally Mix e que vaya todo o mellor posible. Sorte, amigos. Gracias. Imos aló, sorte para eles. Dorsal número 97. Saída en 3, 2, 1. Adiante. Sorte para Cristian Fernández, Raquel Mantiñán. Vamos con máis participantes. Dorsal 98, Hugo Fandiño, Alfonso Prieto, Peugeot 309. Como estamos? Bo día. Bueno, empezando o día, a ver se acabamos tamén. Bueno, seguro que sí, todo está preparado e disposto para que disfrutedes, co cal hai que apretar, hai que empezar a mover a máquina. Sí, intentar pasarlo ben e disfrutar o noso objetivo. Esperemos que se cumplan os objetivos e que vos vexamos ao final da proba. Sorte, amigos. Gracias. Imos aló, saída, dorsal 98, 3, 2, 1, adiante, sorte para vos. Hugo Fandiño, Alfonso Prieto. Dorsal 99, imos con o seguinte participante, en este caso a bordo do Renault Clio Iván Vilas, Emilia Martínez. Iván, Minia, bons días, como estades? Bueno, ben, vamos aquí a probar os relax que lle fixemos aí ao coche, a ver como se presta. Cal foi o arranxo que lle fixeche, a ver? Nada, teramos aí o autoblocante, bueno, en realidad estrenando nele, pero a 4 pijadas por aí tal, pero a ver. Bueno, son todos chuches para disfrutar. A ver. Non has todos contigo? A facerse algo, porque xa probei algo por aló e creo que me quentei un pouco tarando nele. Pues sufrimiento e disfruta partes iguales. Que vaya todo moi ben, que disfrutedes. Sorte, amigo. Imos a la saída en 3, 2, 1, adiante. Iván Vilas, Emilia Martínez. Dorsal número 100. Rally, actividad, competición. Citroën AX 16 válvulas. Equipo femenino completo, Tamara Pereira, Adriana Bo. Como estades, chicas, rapazas? Todo ben, a ver que tal se dá este ano, que levamos xa 2 anos sin vir aquí, e esperemos que non faga calor como fixo o último ano que tuvemos. Bueno, hai un poquinho de aire que alivia un pouco, dentro do coche sempre é máis difícil, pero que si é unha novedade notable con respecto a fai 2 anos que é o trazado, que che parece? Eu corrín cacho ao revés. Bueno, está bastante ben, a ver o que aguanta, porque últimamente desfanse moitísimo e os coches sufren un montón. Pero bueno, a ver que tal, xe che direi mañán. Bueno, pois esperemos que a evolución sexa a mellor posible, que disfrutedes e que apretedes ao máximo. Cuidadvos. Moitas gracias. Sorte, rapazas, e saída para o dorsal número 100 en 3, 2, 1. Sorte para Tamara Pereira, Adriana Bo. Con ese Citroën AX. Imos a la dorsal 101. Queijas, Susi Vecino. A bordo de Nissan Micra. Iker, como estades? Bo día. Moi ben, estamos moi ben. Que nivel de ganas hai de afrontarse a primeira man, a primeiro treito? Bastante. Hai moitas. Como que temos pensado? Cal é o objetivo? Disfrutar e pasalo ben. Non hai nada máis que facer. Pois déixame dicirse unha cousa, estás no mellor sitio para cumplir eses 2 objetivos, co cal que teñades moita sorte que vayades moi ben. Moitísimas gracias. Imos a lo sorte para eles, dorsal 101, 3, 2, 1, sorte para Iker Queijas, Susi Vecino. En último 2 vehículos participantes se chega xa o último vehículo inscrito, Escudería Coruña, Alejandro López e Fernando López con un 4K. Bueno, ¿cómo estamos? ¿Cómo se presenta este Rally Mix para vosotros? A disfrutar e a cambiar el asiento por primeira vez. Ah, sí, por primera vez, ostras. ¿Y qué sensación hay ahora mismo, antes de la primeira? Algún que outro nervio. Nervios temos todos sempre, cando vas aquí tamén ou non? Sí, pero aquí ahora máis. Bueno, seguramente co paso das curvas van a seguir calmando, vamos a ir centrándonos en o importante. Sorte, a disfrutar, que vaya todo moi ben, que nos vexamos ao final do fin de semana, que podemos contar todas as aventuras que vivimos nel. Muchas gracias. Imos a lo sorte, saída, 3, 2, 1, adiante, sorte
Dorsal 102, Alejandro López e Fernando López. E con isto, queridos autoridades, don Miguel, doña Sofía, por favor, acérquense por aquí. Póñense vostedes aos lados, que así falamos máis cómodos. Miguel, Sofía, é un orgullo escutar aos pilotos aficionados decir que veñen aquí encantados, que disfrutan unha maravilla. Supoño que iso é un pouco a satisfacción que leva o equipo de goberno a hora do traballo que pasan durante todo o ano para ter listo este fin de semana todo para este espectáculo. Para nós é moito de agradecer todos estes comentarios de todos os pilotos, pero, bueno, eles tamén teñen moita culpa desto, que tamén traballan durante todo o ano, a familia Tino, para que isto chegue unhas ótimas condicións, que poidan disfrutar, participar, que gañen mellor, e que se queden cas ganas de volver o ano que ven, porque aquí os esperamos a todos eles e algún máis. Dende logo que si, o esforzo das institucións, dos patrocinadores privados e da escudería organizadora é brutal. E eu, Sofía, como concelleira de Deportes, supoño que tamén é emocionante, non? É poder vivir unha proba deste nivel aquí en Ribadumia. Ademais, co que che toca de cerca tamén, non? Que dentro da familia tamén hai participantes e iso pois sumalle un ápice de emoción, de tensión e de gañas de que todo saia o mellor posible. Claro que sí, para nós é un orgullo en general, a familia Tino Racing para Ribadumia é moi querida, é unha familia que traballa arreo, que están colaborando en todos os eventos e, evidentemente, para nós é un orgullo que estean competindo os nosos e, sobre todo, Iria este ano que se estrena aquí en Ribadumia. Bueno, Sofía Núñez, concelleira de Deportes do Consistorio de Ribadumia, don Miguel Castro, concelleiro de urbanismo, infraestructuras, iba a dicir eu, de urbanismo. Son vostedes un orgullo para todos os cidadáns e nós que vimos aquí para poder disfrutar de todo isto estamos encantados do trato recibido e de todo o que nos dá Ribadumia esta fin de semana e todos os días do ano que tamén hai que aproveitar para vir. Gracias a vos. Para nós é un orgullo que ti tamén formes parte desta familia e deste evento. Gracias, Fran. Eu non podo vir aquí porque moitas loubanzas levo, despois baixo a terra, o sea que non podo. Gracias de verdade por todo o esforzo, estamos en contacto esta fin de semana e gracias ao Concello de Ribadumia, que sin el isto non sería posible igual co resto de institucións e patrocinadores. Gracias a todos de verdade. Gracias a vos. Moitas gracias a vos. Bueno, pois con isto poñemos o punto seguido, punto final a primeira manga, gracias ás autoridades, e punto seguido porque o resto das mangas serán retransmitidas tamén en directo, como decía, a través da canle Barracuda Racing 360, co cal vémonos ao inicio desta segunda manga. Saludos a todos, gracias por estar aí pendentes da cuarta proba puntuable do Campeonato Galego de Rally Mix, esta cuarta edición do Rally Mix de Ribadumia. Moi pendentes das canles das redes sociales, que estamos aí en directo para transmitir todo o que vaya pasando. Saúdos e moi bo día, amigos. Bueno amigos, vamos a cambiar la ubicación, sé que faltan coches por pasar, pero para que me dé tiempo a mí para poder ubicarnos, que tenemos que recoger todo aquí en la ceremonia de salida, pues vamos a reubicarnos y para poder darnos la segunda pasada. Así que chicos, muchas gracias a todos por estar ahí. No puedo, me dice yo no quiero, no se complica yo.